Bueno, moi boa tarde. Imos a dar logo comezo ao pleno ordinario para o cal estábamos convocados neste 21 de marzo. Antes de comenzar ca orde do día e as intervencións plenarias, imos agardar por 3 asesinatos por violencia machista. Un minuto de silencio. Está abierta, me parece. A mí me están acosando por redes estos, los comentarios familiares, entonces. Polis. Como padre tendrás una tablet, pero la gestión de la policía cero, señor. Polis, Antes de comenzar co orde do día, hai unha petición aprobada de intervención no pleno de Manuel Pallas Muiño por un tema a tratar nesta sesión sobre os taxis adaptados de Santiago de Compostela, que foi aprobada en xunta de portavoces. A persoa en cuestión non pode chegar até aproximadamente as 5:30 e por acordo dos portavoces da corporación, no momento no que chegue, pois farase un receso para que faga a intervención correspondente vencellada a ese tema. Imos logo a comenzar co orde do día do pleno ordinario de 21 de marzo. Antes de comenzar, hai que aprobar a urxencia por unha banda dun punto que precisa a maioría absoluta, igual que outro. Neste caso, no primeiro dos puntos é a aprobación do expediente de crédito extraordinario co número 2019 CREX 03 de importe 123.569,40 euros, expediente suplemento de crédito con número 2019 suple 01 de importe 87.100 euros financiados con baixas por anulación. E o segundo sería unha declaración institucional a petición da plataforma de veciños e veciñas de Miramontes e da Federación das Asociacións do Rural Ferusa. A primeira trataríase o finalizar a parte das proposicións e a segunda o iniciar a parte das mocións correspondentes. Entón, vamos por partes. O primeiro que habería que determinar é se podemos tratar a aprobación do expediente de crédito extraordinario, señor secretario, que foi dictaminado favorablemente en comisión informativa. Votos a favor da declaración urxente para introducir no pleno este punto de crédito extraordinario. Votos a favor. Compostela Aberta, PSOE, BNG. Votos en contra. Ningún. Abstencións. Grupo Popular. Quedaría declarada urxencia. Sobre a declaración institucional. Na declaración institucional entendo con unanimidade. Sí, pero é para declarar urxencia despois. Sí, non na urxencia, entendemos con unanimidade tamén, claro. Por unanimidade, señor secretario. Entón, antes do punto de rogos e preguntas, debatiríamos o expediente de crédito extraordinario e logo o inicio das mocións tamén leeríamos a declaración institucional pactada respecto á situación do verquedoiro de Miramontes e a actuación cos tecnosolos.
Empezaríamos co orde do día. O punto 3 e 4 van a ser puntos en debate, que únicamente se van a someter á votación por acordo de xunta de portavoces. Empezaríamos co punto 1, que a aprobación se procede das actas correspondentes ás sesións ordinarias do 21 de febreiro, o extraordinario do 7 de marzo de 2019. Algo que engadir ás actas, algunha cuestión que decir? Enténdese, señor secretario, aprobadas por unanimidade. O punto 2, o punto de toma de posesión do cargo de concelleiro don Antón Barba Pereira, que entendo, señor secretario, que non se atopa nesta sala de plenos da corporación. O punto número 3 e o 4, que van a ser puntos únicamente votados en debate por acordo de xunta de portavoces. O primeiro vai ser a solicitude de compatibilidade para a actividade pública secundaria de profesor asociado do portavoz do Grupo Municipal Socialista, que no noso caso imos a votar favorablemente e que xustifica a ausencia do portavoz do Partido Socialista, Paco Reyes. Ausentouse, como acordamos en xunta de portavoces. Pois pasamos logo a votar. Sí, votos a favor desta declaración de compatibilidade. Unanimidade. Unanimidade. E o seguinte, aprobación definitiva da modificación puntual do PE1 para ampliación de usos no M9, Seminario Menor de Belvís, que tamén se acordou. Foi rexeitada, Paco. Que tamén se... que tamén... Sentímolo moito. Solo é o clima preelectoral. Que tamén se acordou non someter a debate e si someter a votación, que é a aprobación definitiva da modificación puntual do P1 para ampliación do uso no M9, Seminario Menor de Belvís. Señor secretario. Votos a favor deste punto número 4. Por unanimidade. Pasamos ao punto 5, que é un punto que precisa da maioría absoluta para a súa aprobación, que é a aprobación inicial da modificación puntual do Pexón e do P1 no ámbito da parcela MFE, Finca do Espiño. 5 minutos, primeira quenda, 3 minutos segunda. Jorge Duarte, a túa quenda. Moi boas tardes a todos e a todas. Traemos hoxe para aprobación inicial a modificación do Pexón no ámbito da Finca do Espiño, que, como ben podemos recordar, foi adoptado no Pleno Municipal de ata 16 de maio de 2017. Perdoa, Jorge. Sí, formalmente. Sabedes porque se tratou... Sí, no, porque se tratou en xunta de portavoces, que hai unha emenda de engádega da persoa que propón o texto, que será o que primeiro se vota conxuntamente. Logo, o texto no seu conxunto, non? Que dentro da proposta... Hai a proposta de reservar o 30% da parte edificable para a vivenda de protección pública. Vale. Entón, o fago constar. Vale. Bueno, como pedí igual. Ben, comeza. Bueno, como decía, no mes de maio de 2017 hubo unha suspensión de licencias neste ámbito para poder estudar se a ordenación prevista no Pexón era máis aceitada no día de hoxe. O Vixente Plan Xeral de Ordenación Municipal remite a ordenación a unha modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Urbana e do Plan Especial da Cidade no Monte Pío e Finca do Espiño, que foi aprobada definitivamente pola Xunta no 2004. O Plan Vixente define un volumen de 10.500 metros cuadrados construído con destino a distintos usos lucrativos, asistencial, sociocultural, sanitario, hosteleiro e residencial comunitario na parcela privada e destina o resto a parque público que xa está construído na actualidade. Con data 16 de xaneiro de 2006, a Xunta de Goberno aprobou definitivamente o proxecto de equidistribución, polo cal se determinaba a cesión ao Concello dunha superficie de 18.000 metros cuadrados con destino a dotacións públicas, tanto de viario como de parque urbano e equipamento sociocultural, incluindo neste último termo a edificación catalogada existente na parcela. Porén, o proceso de intervención municipal nos espazos públicos de cesión veuse impedido a resultas de un cumprimento por parte da promotora, la Lletana, dos seus deberes urbanísticos estipulados no convenio urbanístico de execución do planeamento aprobado e
a Administración Municipal tivo finalmente que incautar o aval bancario constituído en garantía daqueles compromisos unha vez dictada a sentencia firme que rexeitaba os recursos interpostos pola promotora contra as resolucións municipais para cumplir os acordos feitos a través de planeamento e o convenio. Na actualidade, a parcela EMFE ten a condición de solo urbano consolidado, dispoñendo dos servicios urbanos básicos para a súa edificación, non habéndose solicitado durante todo este tempo, desde o ano 2006 ata a actualidade, licencia para dar cumprimento ao convenio que fixaba un prazo de execución de 4 anos e como moito podría ser ampliado en outros 4. A modificación que propoñemos ten como finalidade principal preservar a singular calidade paisaxística e ambiental desta peza, que constitúe un referente no poñente da cidade histórica, a cuxo efecto se considera imprescindible minimizar o impacto da nova edificación, evitando a creación dunha barreira edificada continua que acabaría por percibirse como unha ocupación agresiva e invasora dun territorio especialmente frágil. Logo de analizadas as distintas alternativas de ordenación, optouse por unha que era todavía máis conservadora que a prevista inicialmente, de tal forma que unha edificación en ruínas existente na parcela resérvase tamén para titularidade municipal e para preservar a carballeira que hai nesa esquina da rúa de Carme de Abaixo ca rúa que vai a Montepío. A proposta supón unha considerable reducción de superficie dedicada, pasando das 10.500 construídos que permitía o plan a 2.000 metros cuadrados, se van incorporadas de novos usos. Estes usos que non foron desenvolvidos neste tempo sustitúense ou incorpórase como alternativa o uso de vivenda. A emenda presentada por un erro na tramitación non contemplaba o uso de vivenda cunha reserva do 30% para a vivenda sometida a algún réximen de protección. Os espazos non ocupados pola edificación incorporarase ao sistema público de espacios libres. Na súa tramitación, que foi iniciada por acordo do Pleno Municipal do 19 de abril de 2018 e remitida a Xunta de Galicia para informe de avaliación ambiental, recibíronse distintos informes. Informe da Dirección Xeral de Ordenación do Territorio, que pide que se justifique o custe de expropiación deses terreos unha vez consolidada a aprobación definitiva desta modificación puntual. Esa cuantificación económica está no expediente. E, ademais, hai informes positivos tanto do Instituto de Estudio do Territorio como da Dirección Xeral de Ordenación Forestal e da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, que fai especial fincapé na protección das relacións visuais da cidade histórica co toda esta área por ser un impacto moi agresivo a ordenación prevista que millora desta forma. Traemos, por lo tanto, a proposta para aprobación inicial que daría lugar a un proceso de exposición pública, suspensión de licencias por 2 anos, tempo no que deberíamos de chegar a todos os acordos necesarios para poder aprobar definitivamente esta proposta. En caso de non aprobarse por maioría absoluta, quedaríamos sin suspensión de licencias e, por lo tanto, seguiría vixente os de 1.500 metros cuadrados de aproveitamento. Desde aquí facemos esa petición ao resto dos grupos, xa que no seu momento tamén avaliaron o impacto positivo desta modificación, para apoiar a modificación e continuar con esta aprobación inicial de cara a unha aprobación definitiva que salvagarde o espazo natural da Finca do Espiño. Moitas gracias, Jorge. Rubén. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Moi boa tarde a todos e a todas, non? Desde logo, se hai un tema que ocupou e preocupou a este pleno ao longo dos últimos 8 anos, sobre todo dos primeiros 4 anos deses 8 anos, en xeral o pleno e en particular o noso grupo, foi, sen lugar a dúbidas, a finca do Espiño, non? Nos poderíamos escribir hoxe unha tese doutoral sobre isto, non das que regalan, sino das que hai que traballar, e hoxe poderíamos facer aquí, calquera de nós, seguramente, un exercicio de arqueoloxía política e administrativa e repasar como foi todo este procedimento desde o seu comezo até os nosos días, sen lugar a dúbidas, con máis sombras que luces en todos os períodos, non? Dito iso, bueno, nós non o vamos a facer hoxe, creo que non paga a pena realmente. Nós o que vamos a manter é
coherentemente a mesma posición de voto que mantivemos durante a tramitación ambiental, vamos a manter exactamente os mesmos argumentos e a mesma posición crítica que mantivemos durante todo este proceso con todo o que tiña que ver ca finca do Espiño. Votaremos a favor da emenda, no sentido de que se hai algún outro grupo que vai a dar maioría absoluta para que isto se poida aprobar, polo menos leve incorporado que o señor Duarte dixo de palabra na comisión informativa, pois que forme parte do acordo plenario, pero a nosa posición será, como decía antes, de abstención. Nos creemos que a proposta do señor Duarte, sin lugar a dúbidas, é mellor que a proposta do señor Conde Roa. Quer dizer, eso é absolutamente innegable, pero non por ser mellor que a proposta do señor Conde Roa quere dicir que sexa unha proposta que non teña aristas, non? É evidente que dun plantexamento como facía Conde Roa, pois de 120 chalés distribuídos illadamente por toda a finca, vivenda libre e de luxo, a un plantexamento onde hai unha ocupación que pasa de máis de 10.000 metros cuadrados a tan só 2.000 e recuperación de parte de espazo público tamén para a ciudadanía, pois é evidente que a solución proposta hoxe é, sin lugar a dúbidas, moito mellor. Que é o que nos parece a nós? Bueno, a nós o que nos parece é que hai 4 cousas que nos preocupan, non? En primeiro lugar, creemos que a tramitación pois non é a mellor. Decimos con toda a sinceridade que creemos que hai aspectos desde o ámbito dos informes económicos, sobre todo de valoración de algún tipo de cousas, pois que para nós son claramente mellorables, o mesmo feito de que hase que introducir pola vía de emenda no día de hoxe pois o apartado referido á vivenda con algún réxime de protección públicas, e creemos que tamén existen carencias importantes desde unha perspectiva dos informes xurídicos e incluso a nivel de intervención. En segundo lugar, creemos que tal e como se plantexan as cousas, o recurso pois vai a ser moi doado no caso de que a empresa queira recurrir e non se chegar a algún tipo de acordo que a empresa pois que nos descoñezamos, non? Desde logo, se non hai ningún acordo que nos descoñezamos que a empresa, sendo a empresa creo que ten moi fácil desde a perspectiva da judicialización disto, quer dizer, a empresa no seu día asinou un convenio cunhas características determinadas polas que levaba parellas unhas cargas, non? E, por lo tanto, bueno, creo sinceramente que a modificación unilateral dos termos dese convenio, pois que en termos xurídicos, repito, se non hai un acordo previo de outro tipo pois coa empresa en cuestión, pois que está bastante cantado, non? En terceiro lugar, aínda que hai unha reducción moi importante dos volumes, que eu creo que é positiva, claro, nós non podemos obviar unha das grandes batallas que como BNG dimos en todo isto, non? Que era que non houbera vivenda libre, non? Quer dizer, aí estaba proxectado inicialmente residencial comunitario con unha idea de, xa o temos falado aquí moitísimas veces, pensado sobre todo para persoas da terceira idade, pero en calquera caso, finalmente, despois de tantas voltas e reviravoltas, pois acabaremos pois con unha revisión para o tema da vivenda libre, non? E en cuarto lugar, pois porque nós levamos para ello a demanda todo este proceso, todo o que teña que ver ca rehabilitación do palacete da finca do Espiño, non? Bueno, hai un feito obxectivo, vai rematar este mandato, a este mandato pois quedanlle 9 semanas e media xustas, creo, e o palacete vai acabar en peores condicións que as que tiña hai 4 anos, porque lamentablemente cada ano pois está nunha situación peor e chegará un momento pois que sexa irreversible incluso a recuperación do que vai quedando del, non? Por todos eses motivos e en coherencia co que levamos defendido e votado durante estes últimos 8 anos, a nosa posición será de abstención. Paco. Grazas, señor alcalde, compañeiras e compañeros de corporación, moi boa tarde. Bueno, certo que hoxe o que se nos presenta é unha modificación. O obxecto da modificación pois ten un nome que é ENFE, non? Equipamento de usos múltiples da finca do Espiño, o que significa uns usos que están previstos que son usos dotacionais, é dicir, de prestación de servizo. Uns usos dotacionais privados, eso é certo, estamos falando da posibilidade dunha residencia de terceira idade privada, estamos falando dunha clínica privada, estamos falando dun colexio maior privado, é dicir, esas son as posibilidades. E o que se nos plantexa é unha modificación dos usos, é dicir, que se mude de uso dotacional a vivenda libre. Antes da presentación da emenda, o 100% de vivenda libre, agora o 70% de vivenda libre.
Certo que se plantexe unha diminución da superficie que sexa edificable de 10.500 metros cuadrados a 2.000 metros cuadrados e, ademais, a posibilidade de expropiar os 8.500 metros cuadrados restantes conxuntamente cunha edificación singular que ten esa parcela, non? Ese espazo. Ese calcula pois, en 560.000 euros o prezo que tendría esa expropiación. Ben, aquí o que acontece é que temos que ver no rexistro cales son as cargas rexistrais que ten esta propiedade, non? A primeira é a obrigatoriedade de executar as obras de urbanización e, polo que decía o convenio, e o recolle tamén a lei, simultaneamente ao mesmo tempo que se desenvolve a edificación. Isto é o primeiro. Claro, na medida na que, no expediente que se trae aquí para que se vote, o que se está dicindo que o que era solo urbanizable se convierte en solo urbano, porque di claramente que é solo urbano, a partir de aí, pedindo a licencia, se podería xa construir, o que se está recoñecendo de facto é que esa obriga de urbanizar simultaneamente que a edificación se ten cumprido, por si non poderíamos pasar de solo urbanizable a solo urbano, e o certo é que iso a nos suponos unha certa complexidade, porque claro, a edificación non existe, o convenio di que se tiña que facer urbanización simultaneamente que a edificación, polo tanto non hai urbanización, pero imos recoñecer de facto, botando aquí no pleno, que se fixa urbanización e polo tanto que é solo urbano, non? Con esa modificación de usos. A seguinte é que se tiña que urbanizar, obviamente, o que era a parte que lle correspondía ao Concello, co diñeiro que pagaba o propietario, pero é certo é que para nós, personalmente, non atopamos, non nos consta un acta de recepción das obras do parque. É dicir, houbo unha inauguración, que iso aparece nos medios de comunicación, pero a acta de recepción non aparece. E despois a conta do 10% de aproveitamento urbanístico, pois o propietario daría unha cantidad de diñeiro, se recoñece que se deu, para condicionar o palacete, pero o palacete non se condicionou. Por lo tanto, as tres cargas non se realizaron en principio ou non existe unha documentación que demostre que estas se realizaron. Por lo tanto, topámonos un cambio de uso cara a vivenda libre, o recoñecemento de que se fixeron as obrigas por parte da empresa, o que choca un pouco ca realidade, e por outra banda atopámonos con toda unha serie de documentación que nos entendemos que sería preceptiva para traelo a este pleno aprobación inicial. Por exemplo, o que di o artigo 70 ter da Lei de Bases de Réxime Local di que nunha situación como esta, na que se modifica o uso, este é o expediente, se recollera información sobre a evolución da propiedade nos últimos 4 anos. Nós non temos ninguna referencia ao respecto no expediente que se nos pasou. O título 10, vale, no artigo 127.1 da Lei de Bases de Réxime Local, di que para proxectos de plans urbanísticos que a aprobación provisional ou definitiva sexa competencia do Pleno, ten que haber unha aprobación por parte da Xunta de Goberno. Nós tampouco atopamos no expediente. Ademais, nos atopamos que, precisamente, polo que dio o regulamento que desenvolve a Lei do Solo de Galicia do 2016, o que di que para aprobar inicialmente esta modificación se require un informe técnico e xurídico que nos non atopamos dentro do expediente. Ademais, ese mesmo regulamento nos di que fai falta un informe, unha memoria da sostenibilidade económica. Nos non o atopamos. Tamén di que fai falta un informe justificativo do cumplimento da normativa sectorial de aplicación. Nos non o atopamos. Tamén di que é necesario un análisis das redes básicas. Non as atopamos. Tamén di que é necesario un análisis das necesidades de vivenda libre, de protección e de solo para actividades productivas. Nos non o atopamos. Quédame 4 que as expondrei na seguinte intervención. Grazas. Gracias, Paco. Agustín. Sí, moitas gracias, boas tardes. Ben, no mes de abril de 2018, o concelleiro Duarte manifestou que, abro comillas, o Goberno prevé chegar a un acordo sobre a opción definitiva tanto co tecido asociativo da zona como cos grupos da oposición. Pecho comillas. Polo que puidemos constatar, creemos que non houbo acordo veciñal, pero que sí que constatamos é que houbo moita falta de información sobre o contido e a motivación do proxecto. Dá a sensación de que cara a veciñanza é sin xénero de dúbidas
cara aos grupos municipais. O pasado luns vagaba o señor Duarte polos pasillos deste Pazo de Raxoi. Eu pensei que vagaba vostede tentando atopar persoal para resolver as carencias da súa concellería, pero non, vagaba para solicitar apoio, para explicar o alcance e o contido, pero como creo que se pode aplicar neste caso, tarde piaches. O Goberno ten dado mostras de neglixencia neste asunto. Unha mostra clara desta neglixencia é que, despois de falar durante meses, e está recollido en diferentes notas de prensa, de que no proxecto contemplaba unha cesión do 20% para a vivenda de protección, o texto final da proposta non recolle ese compromiso, tardaron un mes en darse conta e a última hora enmendan o seu propio texto cambiando a previsión inicial do proxecto do 20% a un mínimo dun 30%. Por outra parte, e non é un tema menor, entendemos que non está suficientemente acreditado na documentación, polo menos na que nós tivemos acceso, a caducidade dos dereitos urbanísticos e edificatorios dos titulares da propiedade. Sería imprescindible, antes de alterar as condicións derivadas do convenio suscrito en 2001, contar cun informe xurídico que garantise a caducidade daqueles dereitos para fundamentar a seguridade xurídica da modificación e posibles reclamacións futuras que supuseran afeccións ao horario municipal e aos intereses xerais. Na nosa opinión é imprescindible coñecer se a operación ocasionaría presuicios e custes futuros á facenda municipal. Ese documento, a verdade é que non o temos analizado ni o temos, digamos, identificado dentro do expediente. Por lo tanto, nesas condicións xa adiantamos que este grupo non vai a apoiar esta modificación. Moitas grazas e máis nada. Jorge, a túa quenda tes, creo que son 3 minutos. Bueno, eu lamento que non saia adiante, pero lamento sobre todo pola protección dunha peza fundamental e sobre todo para poder evitar que no futuro podamos ver operacións como as que plantexou fai 4 anos o alcalde Gerardo Condarroa, cambiando os usos e mantendo esta volumetría, intentando facer vivenda privada dentro desta parcela. Hai 2 pasos que hai que dar que son moi claros. Unha vez que non está xurídicamente cumplido por parte da propiedade o convenio, hai informes técnicos que din que é solo urbano consolidado, nos pide a Xunta esa justificación, no expediente está a justificación, por lo tanto, está a justificación de que é solo urbano consolidado, está a explicación de cal é o custe de expropiación, están todos os informes, e a mí o que me parece lamentable unha vez máis é que se justifiquen a aprobación de planeamento positivo para esta cidade dicindo que non hai esos informes técnicos necesarios. E o digo porque creo que neste Concello dispoñemos de un servicio técnico de planeamento bastante solvente, técnico e xurídico para que cando veñan as cousas a pleno estén realmente no seu lugar. Había un compromiso co Bloque Nacionalista Galego cando se comproba que non está como vivenda, pois introdúcese porque era un compromiso feito por min especificamente. Tamén había un compromiso de ampliar a zona de uso público e se introduce esa zona de uso público deixando a vivenda como equipamento patrimonial. Por lo tanto, hai ese diálogo cos grupos, algúns quixeron falar, outros nin eso quixeron e ora din que non se falou, pero bueno, eu o que sí teño claro é que o apoio veciñal estaba moi claro. Creo que calquer persoa que vesa, mire por esta ventana a día de hoxe, ten moi claro que a Finca do Espiño está moito mellor así que con un edificio de 10.500 metros cuadrados que seguirá sendo posible construir por non apoiar esta proposta. Por lo tanto, está en mans dos grupos ver se queremos unha cidade mellor ou se queremos manter algo que ven desde o ano 2003 cun aproveitamento hoxe dificilmente comprensible para unhos usos que, como quedou claro despois de todos estes anos, a empresa non ten ningún interés en desenvolver e que, por lo tanto, o único que se pretendía a día de hoxe é consolidar a edificación residencial á beira da rúa de Carme de Abaixo, continuar esa edificación e liberar o resto da parcela para uso e disfrute dos veciños. O expediente ven con todos os trámites tal e como se explicou na comisión, hai esa claridade de que non faltan informes, todo o que pediu a Xunta, as distintas administracións están incorporado e neste momento de aprobación inicial na que a aprobación inicial daría lugar a esa suspensión de licencias, pois creemos que é un
erro por parte dos grupos non apoiar esta proposta e salvagardar dunha forma definitiva a finca do Espiño. Gracias, Rubén. Sí, moitas gracias. Non tiña pensado intervir, pero bueno, hai dúas cousas que acaba de dicir o señor Duarte coas que coincido plenamente. A primeira, a empresa non ten ningún interese en desenvolver o que hai actualmente aprobado. Certamente. Non ten ningún interese. E segunda, a finca está moito mellor así como está hoxe. Tamén. Bueno, pois xuntas dúas ecuacións. A finca está mellor como está hoxe e a empresa non ten interese en desenvolver o planeamento como está. Bueno, ben, pois aí ten a resolución tamén a parte do problema. En calquera caso, nós que fomos sempre radicalmente críticos, temos feito accións de todo tipo, de sensibilización, de denuncia na rúa, de denuncia neste pleno, con todo o que supuxo a operación especulativa no seu día, plantexada na finca do Espiño, que afortunadamente, grazas á denuncia política e á presión tamén veciñal, se conseguiu paralizar. Eu creo que, como decía antes, a proposta que se plantexa mellora, só faltaría, que non fai falta tampouco demasiado para mellorar o que propuña o señor Conde Roa, que era un auténtico disparate, pero desde logo, como digo, nos vamos a seguir mantendo a posición que mantivemos durante estes 8 anos ao respecto, non? Paco. Gracias, señor alcalde. Pois claro, que o artigo 162, precisamente, do regulamento, o que di é que fai falta un informe que garanta que as medidas son necesarias e suficientes para os servizos e, polo tanto, tanto os técnicos municipais como as empresas suministradoras nun mes van ter que presentar un informe sobre esa suficiencia. Nos non o atopamos. O artigo 162 sí dice que hai que fixar os prazos para dar cumprimento aos deberes dos propietarios, non sabemos se fixaron ou non. O artigo 162, a letra K, de que hai que facer unha avaliación económica dos servizos e de execución das obras de urbanización. Falan vostedes de 25 euros por metro cuadrado. Por que 25? En que se sustenta? Por que non 62 ou 15? O artigo 176 di que o que habería que facer é unha modificación da ordenanza reguladora. Esta memoria é así, entón, o que teñen que chamar é que isto é unha reforma da ordenanza reguladora e, polo tanto, non pode seguir sendo EMF, non? Esa é a realidade. Polo tanto, vostede di que isto é para evitar suspender as licencias e, polo tanto, evitar que se podan pedir licencias. Por outra banda, nos di que o que xustifica que se poda facer isto é un cumprimento do convenio por parte do propietario, precisamente porque non pediu a licencia. Onde estamos? É que non se nos dá seguridade ao respecto, non? Mire, o certo é que o convenio no que se facía referencia polos outros grupos e que eu saiba non está denunciado. O primeiro sería denunciar o convenio e a partir de aí facer este plantexamento. Cal vai ser o impacto económico desta situación? Efectivamente, nós tamén entendemos que isto está abrindo as portas á posibilidade dun recurso xudicial por parte do propietario. E, polo tanto, cal sería o impacto económico no caso de perder o Concello? Pois xa lle digo eu que poder facilmente entre 6 e 12 millóns de euros que o van ter que pagar o peto de todos os veciños e de todas as veciñas, non? Mire, a verdade é que eu non vou volver a recitar todos os artigos no que di que é preceptivo para unha aprobación como esta presentar todos os informes que lle acabo de comentar e que nós, dende logo, non nos atopamos no expediente. Vexo que os outros grupos tampouco se atoparon no expediente, polo tanto, non deben estar, non? Mire, eu non discuto se o aproveitamento que se reflexaba no convenio neste momento excesivo ou non. Iso non o discuto. O que digo é que o que hai que facer é armar dende o noso punto de vista mellor este expediente con todos os informes que marca a lei que son preceptivos e, polo tanto, o noso consello é retiren vostedes o punto de orde do día, prepárenme no expediente e trañeno máis adiante para que isto se poda debatir con todos os informes e, polo tanto, facendo unha variación concreta. Mentres eso non sexa así, e se vostedes non retiran este punto de orden do día, nos, dende logo, non imos votar a favor desta proposta tal e como está. Moitas grazas. Agustín. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Señor Duarte e tamén señor Cela, neste grupo estamos cansos do que pudo ser e non foi do seu relato que non resposta en absoluto á realidade. Miren, neste debate estamos a falar da finca do Espiño. Estamos a falar do resultado do urbanismo nesta cidade, do urbanismo en teoría do progreso, do froito do urbanismo glamour, do urbanismo high class que practicaban eses gobernos de esquerdas dos que fala tanto o señor Reyes, dese urbanismo
que, por certo, encheu Santiago de residenciais comunitarios. Sí, eso é o que fixo. O urbanismo fashion, que pretende voltar agora a este salón de plenos, pero mire, ese urbanismo foi o que modificou en 2001 a clasificación dos chan de non urbanizable a urbanizable, a través de un convenio que asinou unha persoa que anda por aí pola cidade dicindo como que ven a rescatar esta cidade, non? Eso é a realidade, miren, fronte a esa realidade dese urbanismo fashion, no pasado mandato a actuación do goberno do PP estivo condicionada polas obrigas legais derivadas dun convenio urbanístico decidido e asinado polo goberno socialista e nacionalista, tamén nacionalista, señor Cela, que modificou a clasificación urbanística, impuxo un determinado aproveitamento e mesmo, posteriormente, ese mesmo goberno modificou o plan xeral para adaptalo ao contido do convenio e a aumentar a edificabilidade pasando de 8.200 metros cadrados a 10.500. Esa é a historia desta cidade e esa é a historia da finca do Espiño. O que fixo o goberno do PP na pasada legislatura foi reducir a densidade edificatoria, pasando de 164 vivendas a 120 vivendas, e sobre todo, e iso está na historia desta cidade, recuperar para uso público un espazo que está aí a disposición dos veciños, verde emblemático duns 18.000 metros cadrados, que desde agosto de 2014 está aberto a disposición do conxunto da cidadanía. Tamén se iniciou, por certo, e iso va tamén porque algo vai recibir o goberno actual de Compostela Aberta, tamén se iniciou a adxudicación da rehabilitación do Palacete do Espiño, que o goberno actual, logo de proceder a súa adxudicación varios meses despois da súa toma de posesión, acordou rescindir o contrato. Dende entón, a parte da suspensión de licencias e de promover esta modificación, non se fixo absolutamente nada, ninguna outra cousa, mentres a edificación sigue a deteriorarse e o espazo sigue pois nesa situación. Por lo tanto, obviamente, insisto, tendo en conta o alcance e o contido e, sobre todo, a falta de vontade do goberno para topar un consenso, nos non imos apoiar esta modificación. Moitas gracias e máis nada. Señor secretario, pasamos... Votos a favor da emenda. Primeiro, se votaría a emenda e se está recitada, hai que votar o ditame. Votos a favor da emenda presentada o día 23 de decembro con respecto a este punto 5. Votos a favor, por favor. Compostela Aberta. A emenda BNG. Perdón, e BNG. Votos en contra. Ningún. Abstencións. PSOE e PP. Perdón, PSOE e PP, sí. Quedaría rexeitada no cero... A emenda tamén é por maioría absoluta? Sí, sí. Eu entendo que non. Emenda todo o que afecta o acordo. E agora hai que votar o ditame que salió da comisión. Votos a favor deste ditame. Compostela Aberta. Votos en contra. Ningún. Abstencións. PSOE, BNG, PP. Quedaría rexeitada tamén. Bueno, infórmame que xa chegou Manuel Pallas de Muiño, en representación de Taxis Adaptados de Santiago de Compostela, que solicitou poder intervir hoxe neste salón de plenos en base a un asunto que vai a ser tratado logo no apartado de rogos, e polo tanto, Manuel, darche a benvida. Tes 5 minutos para intervir e darche a benvida aquí ao Concello, a túa quenda. Gracias, boas tardes. Eu viña a falar do bono taxi, que é unha concesión económica individual a persoas con discapacidade, que por estar gravemente afectadas na súa mobilidade teñen problemas para utilizar o transporte público colectivo. E ten como obxectivo proporcionarlle un servicio de desplazamento en taxi. É dicir que unha persoa que anda en cadeira de rodas, pois como ten problemas para o bus ou outro tipo de transporte público, pois facilítaselle o taxi, non? Aquí queremos que se mellore dos apartados, que é basicamente a comunicación. No que o primeiro, cada taxi adaptado debe ter información das características deste servizo, para que este se convirta nun punto informativo fundamental. Ademais, posuindo a documentación necesaria para xilizar o trámite. Así obtense unha publicidade gratuita e directa ca persoa, non?
Ademais, o Concello debe publicitar nos medios de comunicación para que este servicio chegue a máis xente no menos tempo posible. Pero como este servicio xa funciona plenamente, a pleno rendemento en cidades como Coruña ou como Vigo, debido a esa experiencia queremos poñer 4 puntos no que se pode mellorar o que se incluso fai nestas cidades. O primeiro, os pagos deben facerse con unha tarxeta monedeiro para que quede rexistro de a quen se lle fai o ingreso, canto e cando, conseguindo un control absoluto do gasto do usuario sen precisar que este presente os xustificantes. Segundo, os ingresos é mellor que sean de carácter mensual que anual na tarxeta, para que así o gasto sea paulatino, non? Terceiro, nas bases debe ir ben remarcado que sexa de obrigado cumprimento que cada usuario debe ter tanto xustificante de pago coa tarxeta como xustificante do servicio remitido polo taxímetro, quedando invalidadas as facturas feitas á man. Isto é necesario para ter a comprobación, se fose necesario, que os dois xustificantes coinciden tanto no tempo como na cantidade. Cuarto, o beneficiario debe ter a obriga de guardar estes xustificantes nun tempo non o inferior a 2 anos. Non obstante, estas medidas que benefician o bono taxi non terían o seu efecto se non houbera unha cantidade de taxis necesaria, non? E cantos máis mellor. Entón, establecemos que, como un obxectivo neste Concello, a ter unha certificación por escrito que as licencias municipais de inscripción voluntaria teñan dereito a rescindir do vehículo adaptado cando estimen, sempre previa comunicación de 90 días naturais ao Concello, para que este poña en práctica o artigo número 6, 103/2018, no caso que non se cumpra o ratio 5% que establece o artigo 8.1 do Real Decreto 1544/2007, con excepción dos casos de forza maior ou sinistro, no que terá que presentar un xustificante de baixa definitiva. Segundo, autorizacións de ata 9 prazas nos vehículos de taxi, xa que según o que está establecido por lei, todo taxi en Galicia que teña 8 ou 9 prazas ten que estar obrigatoriamente adaptado a persoas de mobilidade reducida. Tamén pedimos unha equiparación dos taxis adaptados na exención do imposto municipal cos vehículos adaptados de uso particular. Moitas gracias pola súa atención. Moitas gracias a ti, Manuel, pola túa intervención. Logo será tratado o tema en rogos e preguntas. Agradecemos a túa aportación. Temos no punto 6 da orde do día unha proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a inmediata licitación por parte do Ministerio de Fomento do enlace orbital e do enlace nacional 550 para a conexión da P9 a 54 e as áreas empresariais de Santiago de Compostela. Agustín Hernández. Moitas grazas, alcalde. Para o seu debate no pleno do pasado mes de febreiro xa tiñamos presentado unha proposición para a modificación do proxecto de orzamentos do Estado, tendo en conta a unánime consideración de que eran uns orzamentos discriminatorios e lesivos para o noso Concello. Daquela, entre outras cuestións, pretendíase que no novo orzamento se recuperara unha partida suficiente para o enlace orbital entre a AP9 e a 54 que permitira a súa licitación e a adxudicación no ano actual, tendo en conta que no proxecto presentado polo Goberno Socialista non se contemplaba un só euro para esta actuación. Finalmente, como é coñecido, o proxecto de orzamentos do Estado foi rexeitado pola maioría do Congreso, feito que deixaba sen motivo a nosa iniciativa de modificación, provocando a súa retirada. Pero aquel rexeitamento maioritario no Congreso dos Diputados do proxecto de orzamentos para o 19 trouxo como consecuencia a prórroga dos orzamentos do ano 18, que foron elaborados polo Goberno do Partido Popular e aprobados polas Cortes Xerais, nos que se reservaban 8 millóns de euros, que equivalen a máis de un terzo da cantidade estimada para o conxunto de execución da obra. Esta situación entendemos que abre unha posibilidade para que o Goberno poida asumir esta reivindicación sin maiores dilacións, procedendo a poñer en marcha de forma inmediata o procedimento de licitación desta obra para ir adiantando os trámites e permitir que o novo Goberno do Estado, que saia das urnas do vindeiro 28 de abril, poida culminar a adxudicación e a execución da obra. Por lo tanto, tal e como recollemos no noso texto, tendo en conta
que os orzamentos actualmente vixentes son os prorrogados do ano 18 que contan co correspondente partida específica, que a obra do enlace orbital dispón do proxecto aprobado co procedimento de expropiación dos terreos necesarios iniciados hai máis dun ano, que a actitude do actual goberno do Estado é de manter a súa actividade executiva, mesmo con numerosos decretos de discutible e discutida urxencia e oportunidade ao longo deste tempo, e que, pola contra, é indiscutible a urxencia e a plena aceptación dunha obra que foi reiteradamente exixida de forma unánime nos últimos tempos, tanto polo conxunto da corporación como pola totalidade das entidades e asociacións empresariais actuantes no noso Concello, propoñemos ao Goberno do Estado que actúe en consecuencia de forma urxente, licite as obras do enlace orbital entre a A9 e a A54 e as áreas empresariais que conta dende hai máis dun ano co proxecto constructivo aprobado e tamén co procedimento expropiatorio tamén activado dende febreiro do ano pasado. Moitas gracias e máis nada. Gracias a ti, Agustín. Goretti. Sí. Ben, boa tarde. Nos coincidimos que neses frustrados orzamentos de 2019 presentados no Congreso dos Deputados houve unha situación de discriminación grave con Santiago e con Galiza, unha situación de grave discriminación en que ademais coincidimos o conxunto dos grupos que formamos parte desta corporación. Tamén todo hai que dicilo que orzamentos anteriores co Partido Popular tamén eran discriminatorios co noso país e coa nosa cidade, mais o certo é que estábamos nestes de 2019 sen ninguna dúbida nuns dos peores da nosa historia en moitísimos anos, non? Eu pensei que algunhas forzas para intentar defendelos dicía que eran máis sociais, polo menos, aínda que non tivesen en conta infraestructuras que son absolutamente vitais e imprescindíveis para nós, mas nós entendemos que as conexións necesarias coas áreas empresariais e industriais, co aeroporto, tamén son sociais, que tamén é social que se humanice a rotonda de Conxo, non? Tanto por razóns de vertebración do territorio como por razóns de seguranza, que tamén é social contar coa depuradora que Santiago necesita, coa estación de mercadorías da Xionlla, absolutamente imprescindível para reindustrializar a comarca. O certo é que non hai nada máis social que intentar mudar un pouco esa balanza económica que fai que a base da actividade económica na nosa cidade que acabe nucleada pois alrededor do funcionariado e do turismo. Temos que conseguir desde logo ir cara a outros lugares, cara a outros espazos, e nese sentido conseguir que ao final que acabe sendo executado pois o enlace orbital a nos parecenos absolutamente prioritario. Non nos lo parece única exclusivamente a nós, senón que sabedes que causou unha alarma importante entre o conxunto da poboación, do tecido social, do tecido empresarial, que este proxecto finalmente non se levase a cabo, mesmo que tamén nestes orzamentos do ano pasado xe prorrogados xa sufrira un recorte importante a respecto das cantidades que estaban inicialmente previstas. Así que, por tanto, nós queremos reafirmarnos en que ese proxecto de orzamentos de 2019 era nefasto, non entendemos como houve forzas políticas que o apoyasen, non? Forzas políticas que din defender os nosos intereses, e entendemos que estamos nunha situación de indefinición e, mentres tanto, pois parecenos lícito que se poidan aproveitar todos os resortes, pois justamente para intentar conseguir o que eu creo que é unha demanda, un clamor social do conxunto da poboación de Santiago de Compostela. Así que parecenos acertada, sen entrar nalgúnas falta de coincidencia con certas valoracións da exposición de motivos da proposición que presenta o Partido Popular, mas sí estamos de acordo co que indica pois nas súas propostas de resolución comezar unha licitación que permite esa prórroga dos orzamentos que, aínda que sabemos que rebaixara moito a cantidade inicialmente prevista, pois polo menos pode acelerar algo, porque sabemos que estamos nuns prazos moi complicados onde pois nin para despois do Xacobeo non teríamos ese enlace, así que entendemos, xa digo, que sendo o enlace orbital absolutamente vital para esa conexión coas zonas industriais e empresariais, para esa justamente conexión co aeroporto, tendo en conta pois esa preocupación importantísima que hai na cidade a este respecto e esta posibilidade, desde logo, de demandar do Goberno do Estado que se inicie esta licitación, existindo pois unha unanimidade do conxunto de grupos da corporación xa manifestada varias veces e do tecido social e empresarial da cidade, desde logo o noso voto vai ser positivo, afirmativo para esta proposta. Muchas gracias, Goretti. Paco.
Grazas, señor alcalde. Novamente, boa tarde, compañeros e compañeros de corporación. Ben, eu vou falar claro. Eu lembro que cando se presentaron publicamente o proxecto de orzamentos do 2019, tanto o representante do Partido Popular como o representante do Bloque Nacionalista Galego se manifestaron decepcionados pola consignación orzamentaria para os investimentos nesta cidade. Teño que decir que eu sentíme frustrado. É frustrado por dos motivos. Primeiro, porque non se consignaban orzamentariamente o que son necesidades para a nosa cidade, e segundo, porque non consignaba esas cuantías. Vale, porque o certo é que o Grupo Municipal Socialista nos sempre puxemos, e vamos faceros e tamén unha vez máis, por diante a cidade, por diante do grupo, por diante das siglas, por diante do partido, porque para nós o primeiro son os veciños e as veciñas que nos votaron e que nos deron a confianza para estar aquí sentados e defender os seus intereses. Non así todo o mundo que hoxe se senta nestas bancadas. Porque no 2015, o orzamento que consignou o Partido Popular no goberno en Madrid con Mariano Rajoy de presidente para o enlace orbital da P9 foron 0 euros. E o representante do Partido Popular non dixo nada. E no 2016 a consignación foron 0 euros e o representante do Partido Popular non dixo nada. E no 2017 a consignación foi de 5 millóns de euros e non se executou nin un euro e o representante do Partido Popular non dixo nada. E no 2018 a consignación foi de 8 millóns de euros que non se executaron e o representante do Partido Popular non dixo nada. Agora di porque quen goberna non é o Partido Popular, pois nós criticamos uns orzamentos lesivos para Santiago de Compostela, goberne en Madrid o Partido Popular, goberne en Madrid o Partido Socialista ou quen goberne, porque a nosa responsabilidade e a nosa obriga cos veciños que nos votaron é precisamente defender os seus intereses, non defender os intereses das siglas que tamén representamos e gracias ás que tamén estamos nos aquí sentados. Por lo tanto, o noso voto vai ser positivo, vai ser a favor, con independencia, pero eu nunca fixen caso nestes anos das exposicións de motivos que se facían, polo tanto, nos imos votar a proposta de resolución, imos votar favorablemente, cousa que o Partido Popular dubido que tivera feito. Somente quero poñer un exemplo que é o caso de Ence. Pero dito isto, mire, falaba precisamente a voceira do Bloque Nacionalista Galego de que se tentaron de vender como sociais uns orzamentos para tratar de enmascarar os investimentos. Home, enmascarar como sociais unha subida de pensións do 6,2%, vale? Que afecta a máis de 675.000 pensionistas aquí en Galicia, vale? Falar de que se intenta simplemente pois encubrir unha baixada importantísima, neste caso do copago, porque unha parte importante nunha primeira fase dos maiores de 65 anos dos xubilados non van ter que seguir asumindo ese copago que impuso o Partido Popular. Ou, por exemplo, a volver novamente a incorporar un salario para os parados de longa duración de máis de 52 anos que supón apoiar a máis de 5.000 persoas. Ou, por exemplo, a subida do salario mínimo interprofesional que subiu máis dun 22%. Ou, por exemplo, en educación, máis de 52.000 becas para Galicia de incremento, 20.000 axudas para material escolar, máis de 3.000 axudas de incremento para comedor para nenos e para nenas, ou, por exemplo, unha subida no gasto de dependencia dun 59%, casi dun 60%. Eso penso que non é mascarar, nin é decir que eran uns orzamentos sociais. Claro que eran uns orzamentos sociais. Eu, o mesmo que critico os investimentos para Santiago, defendo os orzamentos sociais do goberno do Partido Socialista presidido por Pedro Sánchez. A quen lle molesta de maneira moi importante eses orzamentos, máis alá dos investimentos en Santiago, é o Partido Popular. Porque estes orzamentos supoñían un frenazo e unha marcha atrás ao proceso de privatización do goberno do Partido Popular presidido por Mariano Rajoy en pensións, en sanidade, en educación, en dependencia. E, polo tanto, isa é, no fondo, o gran problema que o Partido Popular tiña cos orzamentos ou co proxecto do 2019, que significaban o frenazo e a marcha atrás dun proceso de privatización que dende finais de 2011 o goberno do Partido Popular en Madrid tentaba de desenvolver. E, polo tanto, nos apoiamos
si a parte social deses orzamentos, do mesmo xeito que en defensa dos intereses desta cidade e dos seus veciños nos apoiamos a proposta de resolución desta proposición presentada polo Partido Popular. Moitas gracias. Jorge, tu quenda. Bueno, pois nós evidentemente estamos totalmente a favor de apoiar esta moción, pero igual que estamos a favor desde o ano 2015 en reivindicar diante do goberno estatal a necesidade urxente de acometer as obras do Orbital. Un cando está aquí e de repente ve como entre os distintos grupos de oposición se lanzan a pelota uns a outros cando o PP está no goberno, o PSOE está no goberno, desde os grupos municipais, pois o que sinte un pouco de tristura, que bótense a pataca quente de uns a outros. No anterior debate veíamos como o PP, que quiso modificar o do proxecto da Espiño e dotalo de maior aproveitamento lucrativo, recriminaba aos outros partidos que o fixeran no seu momento eles. Sin embargo, cando hai que tomar iniciativas, ninguén se molla por parte dos tres grupos. Co tema do Orbital estamos exactamente igual. Desde o 2015 nós estamos aquí e reivindicamos a necesidade urxente de facelo. Foi triste que o Partido Popular, con dous ministros diferentes que non fixeran absolutamente para avanzar e acometer como máxima prioridade desta cidade ese proxecto, e é triste tamén ver como ahora yo reclaman o Partido Socialista, que tamén, cando fixo os orzamentos, non fixo absolutamente nada para priorizar esa inversión. Nos entendíamos que esos presupostos poderían ser mellorables claramente, e o que sí queda claro é que ahora que están prorrogados non hai disculpa para non acometelo. Por lo tanto, igual que decíamos no 2015 co goberno do Partido Popular, entendemos que non hai disculpa para esta cidade para non acometer esa inversión, e ahora que goberna o Partido Socialista sigue sin haber ninguna disculpa. Por desgracia, vemos que os grupos moitas veces interesalle moito máis este xogo político que realmente os intereses da cidade, e polo tanto nós si apoiamos esta iniciativa igual que apoiamos no 2015 para que realmente se faga esta inversión que é unha prioridade para toda a cidade. Agustín. Sí, moitas grazas. Vou quedar co apoio maioritario da corporación. A verdade é que, pero teño que decir algunhas cousas, non? Ao señor Reyes decirlle que costoume seguir as súas reflexións conceptuais ao respecto do que estamos debatendo, non? Bueno, porque falo de moitas cousas que son difíciles de perseguir, non? Ao señor Duarte decirlle que a quenda da finca do Espiño rematou, polo tanto, nada que dicir. A señora San Martín decirlle que o BNG pechaba un maravilloso acordo para ese novo estatuto para Galiza, que significaría que teríamos bloqueado de algún xeito garantido o 8% do investimento do Estado. En todos os gobernos de Mariano Rajoy, Galicia tivo moitísimo máis do 8% do orzamento do Estado para a nosa comunidade autónoma. E por último, señor Duarte, decirlle que claro que o goberno do Partido Popular fixo, probablemente non coa urxencia. É curioso que vostede fale de rapidez nas tramitacións, bueno, pero en todo caso, durante o goberno do Partido Popular aprobouse o proxecto constructivo, iniciouse o trámite expropiatorio e, por suposto, decirlles tamén que durante os orzamentos 2015 e 2016 sí que tivo orzamento Orbital 3 millóns de euros, señor Reyes, o digo para que o consulte. Moitas gracias e máis nada. Goretti. Ben, varias cuestións, non, visto que estamos de acordo, máis que agora queda pois o de intentar mirar atrás de como foron as cousas, non, de que aconteceu e que fixo cada grupo, non? O certo é que non podemos deixar de dicir que fixo, non, o grupo do señor Duarte en Madrid, votou a favor destes orzamentos e participou neles tamén, Isto non son uns orzamentos de onde estaban os deputados, non, de En Marea votando a favor justamente de que non houvese investimentos en Santiago de Compostela. Eu creo que tamén, claro, porque parece aquí que isto é unha cuestión agora de alguén, PSOE, Podemos e En Marea valíalles este orzamento que separaba o social do país,
Para nós, o social e o país non son separáveis. Ten que ser unha cousa, por suposto que hai cousas positivas, claro. Tamén, se nun proxecto de orzamentos non houvese nada positivo, entón, claro, apaga e ímonos. Pero o social e o país son imprescindíveis, se non hai un sin o outro. Entón, un e o outro. Entón, claro, agora parece que estamos todos a favor e que houbo daqui uns malos malísimos que de repente non sei o que fixeron. O certo é que a PSOE, Podemos e En Marea valeulles. E logo, a respecto do que comentaba o compañeiro do Partido Popular, non? O que nós pretendemos sempre desde o Bloque Nacionalista Galego, e así o fixemos, é que nós non teñamos que pedir permiso como ten que facer o señor Feijóo, ten que ir a pedir permiso a ver, pódese gastar o superávit, pódese facer, non se pode facer. Nós o que entendemos é que temos que ter a capacidade de poder decidir en que queremos investir. Temos que poder decidir se queremos tren de proximidade e non AVE, se queremos investir en determinadas cuestións e non outras, ter esa capacidade de decidir. Por tanto, e iso viuse, non é única exclusivamente ter unha porcentaxe, senón poder decidir sobre esa porcentaxe. Ese é o noso modelo e non o outro. Por tanto, insisto, a min parece ben, ímonos quedar co positivo. Todas as forzas políticas estamos de acordo en que o orbital é fundamental para Santiago de Compostela, imos ao positivo. Sobre o resto hai feitos obxectivos. Hai un feito obxectivo clarísimamente. PSOE, Podemos, En Marea valíanlles estes orzamentos que non contemplaban investimentos que o conxunto da poboación de Santiago sabe que son absolutamente vitais para eles. Ese é o problema. Por favor, claro, sinalemos tamén ou teñamos en conta de que estamos a falar, non? A xente tamén xulgará, tamén sabe que é o que fixo cada quen, non? Paco. Moitas grazas. Mire, si eu xa sei que é difícil ás veces seguirme, non tanto por capacidade de seguimento intelectual dos demais, senón pola miña torpeza a hora de expresar as miñas ideas. Pero eu volvo a preguntar, onde estaba vostede cando tiña que poñer de manifesto que os orzamentos non eran dabondo que necesitaba a cidade e que non se executaban? Onde estaba vostede? Agochado onde? Claro, é certo, o goberno era do Partido Popular e o presidente era Mariano Rajoy. Como si quere que preguntemos outras cousas, Eu podo preguntarlle, por exemplo, entre 2010 e 2014 cantas vivendas de promoción pública se fixeron nesta cidade. Ou lle podo preguntar que dos 4 aparcamentos disuasorios que estaban previstos somente se fixo uno que foi a Pontepedriña. Ou lle podería preguntar quen foi o conselleiro que prometeu un metro lixeiro que ia unir Ames con Santiago e outro metro lixeiro que ia unir a estación do ferrocarril co aeroporto de Lavacolla. Ou podería preguntar canto se adicou verdadeiramente á rehabilitación nesta cidade dende unha consellería, e poderíamos preguntar quen era o conselleiro da Consellería de Infraestructuras, Vivenda e Medio Ambiente durante os anos 2010 a 2014. Vale, poderíamos tamén facer esa pregunta, e probablemente vostede, que ten moitísima mellor memoria que a min, sería quen de decir quen era o conselleiro naqueles anos. Por certo, o que si lembro é que o conselleiro era naquel entón deputado por Pontevedra. E penso que a provincia de Pontevedra se queixaban menos que nós. O digo porque escoitei nun debate aquí, neste pleno, como alguén reivindicaba a súa pertenza ao barrio da Pontepedriña e dicía que era da Pontepedriña. Ben, durante uns anos, como conselleiro de Infraestructuras, Vivenda e Medio Ambiente, era máis ben da Pontepedriña con V, pero non de Santiago de Compostela. Vale? Polo tanto... non sei. Veña, vamos a respetar a intervención. Pois imos rematar entón. Polo tanto, eu insisto, nos imos votar a favor porque nos, con independencia de quen goberne Madrid, sempre pensamos no beneficio desta cidade, non como fan outros, que depende de quen goberne Madrid. Por certo, señora voceira do Bloque Nacionalista Galego, este grupo municipal presentou diante dos deputados do Partido Socialista presentes en Madrid, presentamos a nosa proposta, as nosas enmendas para que se modificaran os orzamentos, o que pase que estes non pasaron de proxecto. Polo tanto, estas 3 persoas que estamos aquí si fixemos os deberes pensando en Santiago de Compostela. Moitas grazas. Jorge. Bueno, como estamos todos de acordo en cal é o mellor para a cidade, gustaríame decir só un par de cousas. Para nós, tamén o social e a cidade son indisolubles. Por eso non entendo moi ben como non se defenden posturas como no punto anterior. E sí, tamén podemos decir que PSOE, PP e BNG votaron en contra de algo que claramente era mellor para a cidade. Por lo tanto, o social e a cidade son indisolubles.
E o que hai que ter claro que estamos aquí para facer o mellor para a cidade. Está moi ben culpabilizarse uns a outros, pero aquí estamos para votar e decidir o mellor para a cidade, e cando hai oportunidade, eu creo que é o momento de demostrarlo. Nada máis. Por unanimidade, señor secretario. Moi ben, unanimidade. Pasamos ao punto 7 como provisión do BNG para cubrir de urxencia a baixa da praza da arquitecta encargada das licencias de apertura e primeira ocupación. Agora, San Martín. Sí. Ben, pois boa tarde de novo. Aínda que tal e como aparece redactada, pois pode entenderse que é unha proposición que do que se trata é dunha cuestión puntual. Trátase dunha cuestión puntual porque ven despois non xa de outra proposición que foi aprobada no seu día en outubro de 2017, que falaba en xeral da necesidade de facer un plan de choque para axilizar a tramitación das licencias de urbanismo. Houve unha proposición que xa fixemos no seu día, entendendo que había pois moitísimos atrasos nesa concesión de licenzas e que se estaba facendo un grave prexuízo a moitísimos sectores da poboación que tiñan problemas por non poder cumprir os prazos de entrega da obras, perdas de axudas públicas por créditos e avais bancarios, problemas para o conxunto de persoas que se dedican á construción, empresas de suministración, e que víamos que todo se estaba agravando e puxemos unha serie de propostas de resolución que foron aprobadas e aí ficaron. Desde outubro de 2017, máis nada. E claro, sobre ese problema estrutural, agora ven unha cuestión puntual que hai que resolvela, mas hai que resolvela das dúas maneiras, a cuestión puntual e tamén abordar a cuestión estrutural. Como é sabido xa por parte do conxunto de membros da corporación, pois a persoa xustamente que se encarga de tramitar as licenzas de primeira ocupación e as de apertura que precisan inicialmente primeira ocupación, pois leva desde decembro nunha baixa e claro, iso está ocasionando problemas gravísimos. Son moitas as persoas que están pasando polas nosas oficinas, persoas ademais que moitas delas pois residen e están esperando para poder meterse na súa vivenda unifamiliar na zona histórica, en San Pedro, en distintos lugares. Claro, ao final despois falamos de que queremos unha cidade viva e estamos facendo que a xente estea verdadeiramente desesperada, pasando semana por semana e causando un problema que ademais o propio funcionariado tampouco dá solucionado, como é lóxico, porque ve que como pasan as semanas e a pesar de intentar tramitar esa sustitución, pois non se consegue, pasan os meses e isto non está feito. Entón, nós entendemos que hai que facer ten que ser ademais inmediato, pois cubrir esa baixa de longa duración cunha interinaxe. Ademais, entendemos que aquí pois isto non lle sae, o Concello non lle ten custo económico, e que aparte diso, porque xa había unha acumulación, xa había un atraso, xa había problemas, isto é sobre un atraso xa habitual. Por tanto, que tamén se podería facer unha contratación temporal por acumulación de tarefas e conseguir dunha vez por todas que non nos vexa o conxunto da poboación, que non vexa o que é a maquinaria do Concello como algo que é únicamente un atranco, un estorbo, unha obstaculización constante para a xente que o único que quere é poder desenvolver a súa vida sen maiores problemas e facilitar xustamente que poidan abrir, que poidan dispor da súa vivenda. De calquera maneira, nós entendemos que esta cuestión que reclamamos na proposta de resolución non soluciona o problema, senón que habería que facer unha abordaxe estrutural. E unha das cuestións que pensamos que pode funcionar é buscar que haxa unha persoa de apoio na oficina de información e, por tanto, facer unha modificación na RPT, na relación de postos de traballo, facendo de tal maneira que haxa todos eses expedientes que chegan e onde o que son cuestións menores, se hai unha persoa que saiba, que teña certa formación e que poida estar na oficina de información, xa pode haber un filtro previo, de tal maneira que non se acumulen os expedientes como está acontecendo neste momento. Había e houve un compromiso por parte da alcaldía desde hai tempo de que isto se ia acometer e resulta que, xa digo, pasan, xa non digo meses, agora anos, e hai unha falta de atrevemento a acometer reformas que son necesarias. O que parece, así non funciona ben, e todo o mundo, supoño que o vemos e que o temos claro, e non fai máis que falta que falar con algúns veciños e veciñas. Así non funciona ben, parece que, a ver se con algún milagre, algún día funcionan.
polo menos, xa digo, de algo serviu, porque xa o punto 3 que estaba posto na proposta de resolución xa se axilizou, xa se fixeron os trámites necesarios para incorporar pois as prazas da Oficina de Cidade Histórica e Rehabilitación de acordo co ditaminado en sentenza judicial, mas nós entendemos que o punto 1 e o 2 que os hai que facer, que hai que cubrir esa interinaxe e non só, iso só non chega, hai que cubrir esa interinaxe, mais tamén facer algo, que pode ser esa contratación por acumulación de tarefas ou a que se decida, mais algo, non se poden ter meses e meses as persoas a agardar sen saber, cunha desesperación e causando mesmo problemas de saúde, e hai que acometer unha modificación da relación de postos de traballo para abordar un problema estrutural que cando menos haberá que intentar reforzar o que é o servizo de urbanismo para que isto non sexa, pois iso, un lugar onde a xente ven desesperada e dixei cando comezo, mais non lle vexo o final, non, a poder ter a miña licenza de primeira ocupación. Paco. Grazas, señor alcalde. Pois nos entendemos que o primeiro que hai que facer a hora de abordar esta proposición do Bloque Nacionalista Galego é felicitar e agradecer ao persoal do Servizo de Licencias e do Servizo de Cartografía porque están a asumir con poucos recursos unha carga de traballo que claramente supera eses recursos e ademais cunha atención ao público. Por lo tanto, felicitarlles e agradecerlles o esforzo que están a facer. Claro, evidentemente, o que estamos a falar é dun serio problema, neste caso en licencias, que levamos en 4 anos, se non lembro mal, 2 xefes de servizo, vale? É unha situación na que non soamente é un problema individual para as persoas que solicitan licencias para poder facer arranxos ou arreglos nas súas casas, senón que ademais está a ser un obstáculo para o desenvolvemento económico dun sector económico desta cidade que é importante, como é o tema da rehabilitación e o tema da edificación. Por lo tanto, é un tema serio. Claro, a primeira pregunta que nos deberíamos facernos é cal é o número de expedientes pendentes de resolución e de dictar sí ou non a licencia. Segundo, canto é o número de solicitudes registradas pero que aínda non se lles abriu un expediente para poder conceder ou non a licencia. Porque claro, a xente paga a taxa se cobra dende o principio e queda sin ED, esperando a apertura. É dicir, isto que está a acontecer é un pouco como das axendas cerradas dos Sergas. É dicir, vas a pedir unha consulta, te din que a xenda está cerrada, e cando che abren para estar dentro do período legal dos 6 meses, te levas a lo mellor 2 anos esperando que che dean. Bueno, pois aquí estamos nunha situación nese sentido moi similar e nos queremos que se nos dean os números. Por exemplo, cantas solicitudes dende 1 de xaneiro deste ano houbo dos expedientes de líneas hidrasantes neste concello? E desas cantas se abriron o expediente ou non? Porque, claro, falaba do tema da RPT, da Relación de Postos de Traballo, a vocera do Bloque Nacionalista Galego. E que a pregunta é sinxela, onde está a nova RPT? Onde está? Para poder abordar todos estes problemas, non? Claro, na sección de cartografía estamos co mesmo, pero claro, a sección de cartografía non solamente está dando servizo á cidadanía, senón tamén a outros servizos internos e outras unidades internos dentro do Concello. Por certo, a min gustaríame preguntar se é certo que o xefe de servizo de cartografía que presentou a súa dimisión, se é certo que foi recibido polo alcalde, o que o alcalde lle deu a razón e lle dixo que ia comprar os programas informáticos, o software que viña demandando dende hai meses. Estas cuestións tamén hai que saberlas, non? Porque claro, o certo é que a dimisión destes funcionarios é claramente por agotamento. Esta é a situación na que se atopan estes servizos que, insisto, son uns servizos claves. Por lo tanto, a nos gustaríanos que se nos contestara todas estas preguntas que temos feito e que consten, ademais, en acta, preguntas in voce, o número de expedientes pendentes de resolución para dar licencia ou non, o número de solicitudes registradas pendentes do inicio do expediente, e, polo tanto, por exemplo, cantos expedientes de líneas e de rasantes se solicitaron, cantas están abertas, e, polo tanto, canle o período medio de licencias. Eu solamente vou poñer 2 exemplos. Outro día topámeme coa persoa que coñezo aquí en Santiago, que viña a recoller unha licencia que lle tiñan concedido, estaba moi contenta esa persoa nese momento polo pasillo de aquí do Concello. Claro, era unha licencia para facer unhas obras de rehabilitación nunha casa no casco histórico. Estaba moi contenta porque despois de 2 anos por fin tiña a licencia. Ou, por exemplo, habería que preguntar cales foron as dificultades para que
conceder unha licencia a un edificio como é o que tenía o restaurante Asesino, que en unha situación incluso de perigosidade para todos que pasaban por ali con respecto a estado do tellado, pois se tardarán 1 ano e 3 meses en darlle a licencia. Este é o problema real e a consecuencia obviamente é o agotamento que levou a estes funcionarios a presentar a súa renuncia. Polo tanto, o noso voto vai ser favorable a esta proposta do BNG. Agustín. Sí, moitas grazas, alcalde. Ben, a iniciativa do BNG responde, sin dúbida, a unha necesidade e unha demanda que se ven manifestando entre a cidadanía que por distintos motivos se ven a obriga de requirir alguna documentación ou licenza dos servizos de urbanismo. Unha necesidade e unha demanda que foi abordada neste mesmo pleno, como suliñou a portavoz do BNG, onde se adoptou hai 1 ano e medio un acordo unánime para reestructurar e reforzar o servizo de tramitación de licenzas. Acordo que, como é norma de Compostela Aberta, obviamente, pois non se ten cumprido, non? Un mal funcionamento do que se teñen feito eco os medios informativos nas últimas semanas e que se ten agravado coa renuncia de 2, entendemos, ou ao menos unha, importante funcionaria desta área. Esta situación ven xerando moitas molestias e, sobre todo, importantes presuicios económicos e de todo tipo para as persoas que precisan deste servizo. Si que, por parte do Goberno, se teñan adoptado medidas ao respecto, empregando, como casi sempre, as habituais evasivas dos impedimentos estatais para a contratación, obviando que o Goberno local dispón de vías para actuar nesta e noutras áreas. Porque, a pesares de que o Goberno de Compostela Aberta nos siga ocultando os datos actualizados que lle temos solicitado no relativo ás contratacións realizadas, solicitude, lembro ao Goberno, de información sin respostar de outubro de 2018, sabemos que cando levaban 2 anos e medio do mandato, levaban realizando por períodos de ata 3 anos alrededor dun centenar de contratacións para distintos cometidos e mesmo algunhas das persoas contratadas tiñan a titulación precisa para traballar no Departamento de Urbanismo e Licenzas. A cuestión é que o Goberno non lle ten concedido prioridade a esta área, desoindo as queixas dos responsables e permitindo a acumulación dos traballos nun dos departamentos máis sensibles e fundamentais para a dinamización e o emprendemento empresarial da nosa cidade e tamén para as necesidades do conxunto da cidadanía. Obviamente, de acordo co todo o que acabo de suliñar, o noso voto vai ser afirmativo. Moitas grazas. María. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Con data de hoxe foi fiscalizado favorablemente a contratación da sustituta ou sustituto da arquitecta de licencias. Sí que ten coste económico. De feito, esta en concreto creo que recordar que algo máis de 43.000 euros eran necesarios para poder tramitar este expediente, non? Expediente que foi realizado e asinado polo Departamento de Persoal o 29 de xaneiro, un día laborable despois de que entrara a petición por parte do Departamento de Urbanismo dentro da área de persoal, non? As dificultades de traballar con un orzamento prorrogado, con varios millóns de euros menos dentro do capítulo de persoal, pois levaron a unha situación bastante límite no que en algún momento deste ano na capítulo de persoal chegou a haber 743,63 euros. Foi necesario habilitar pois varios modificativos de crédito, habilitar crédito con toda a súa dificultade e comprensividade de tramitación administrativa e de prazos que non tendo en conta que este ano pois contábase con diferentes incrementos nos gastos de persoal, incrementos pola actualización de salarios aprobados polo Estado, incrementos pola cotización da Policía Local tamén aprobado pois por decreto de Estado a final de ano, que eran máis de 1,5 millón de euros. Despois de habilitar este crédito, como decía, foi fiscalizado favorablemente hoxe polo Departamento de Intervención. Hoxe mesmo tamén o Departamento de Persoal estivo chamando a xente que está na lista da garda co obxectivo de que mañán se incorpore a persoa sustituta.
Así mesmo, como xa comentou Goretti, a voceira do BNG na súa intervención, o punto número 3, os persoal, as prazas da Oficina de Cidade Histórica e Rehabilitación foron xa incorporadas tamén no Concello uns días antes da presentación desta proposición. E así mesmo tamén, para reforzar un departamento que compartimos, que é un departamento clave e que ten unha acumulación de traballo importante, a data de 1 de abril se incorporará outro arquitecto, a data tamén de 1 de abril se incorporará un persoal administrativo cuyo decreto expediente pois está asinado, e con isto pois intentarase paliar de certa forma pois o déficit de persoal que ten o departamento coas ferramentas que nos permita a legislación vicente, que estou non teño ningún tipo de dúbida que probablemente pois podería incrementarse ese persoal, porque a carga de traballo é moi importante, pero as ferramentas que temos, as posibilidades que temos que a normativa vicente pois non favorecen en dar máis facilidades. Moitas gracias, María. Goretti. Sí. Ben, eu, por un lado, felicítome de que xa se incorpore esa persoa e de que se contrate, creo que é unha boa noticia. Entendo que é insuficiente, que non chega, e vou dicir tamén por qué, e tamén quero sumarme á felicitación do persoal que comentaba Paco, porque sí que é certo que existe todo este problema, máis que o persoal constanos, non, que está facendo un esforzo moi grande, non, para justamente poder facilitar, sabendo que non teñen pois suficientes recursos humanos para atender todo o que teñen en riba da mesa, non? Eu que quixera comentar o fundamental é que, claro, que este non é un problema que xurda agora e que xurda agora que non hai orzamentos. Isto aprobouse en outubro de 2017 e houve unha facilitación dos orzamentos. Houve orzamentos en 2017 e 2018, facilitados, entre outros, polo grupo do BNG. E nesa proposta de resolución aprobada por unanimidade había cuestións que tamén agora preguntaba agora Paco Reyes a respecto. Había xa que tiña que aprobarse a reestruturación e reforzo do cadro de persoal da arquitectura interna de funcionamento do Concello e nomeadamente do Departamento de Urbanismo para reforzar as súas funcións. Non se fixo nada. Creación dunha comisión mixta de persoal técnico municipal, responsables políticos e do sector para facer un estudo dos tempos nas tramitacións, saber os prazos reais, descubrir os problemas e buscarlle solucións. E, sobre todo, posta en marcha dunha plataforma informática para realizar o seguimento de expedientes online, para que a xente soubese a fase da tramitación en que estaba e a advertencia de corrección de erros que se soubesen. Entón, claro, todo isto estaría moi ben se xurdiu agora este problema e poñemos pois o argumento, non, de que non hai orzamentos para, pero que todo isto tiña que estar feito a estas alturas. O problema xustamente é por que non está feito despois de ser aprobado por unanimidade e sabendo que este é non só unha materia sensível, senón unha materia das que pode facilitar e facer xustamente que Santiago teña moita máis vida, moita máis actividade. Ao final é fácil, eu podía traer aquí e dar nomes e apelidos de persoas que están pensando abandonar ou de irse a vivir pois a súa casa da zona histórica e coller e marchar para outro concello, porque están, vamos, absolutamente fartas da cantidade de tempo que teñen que esperar, e xa digo, e tamén é certo cunha sensación de frustración por parte do propio funcionariado que non dá. Entón, solucións hainas, hai acumulación de tarefas, hai posibilidade de facer contratacións temporais e, sobre todo, hai unha cousa que eu puxen en riba da mesa sobre a que a compañeira María Rozas non dixo nada, que hai sobre a posibilidade de facer unha modificación na RPT para que haxa unha persoa especializada na oficina de información que poida ir filtrando os expedientes e facilitando que o que chega despois a urbanismo xa en moitos casos pois xa non é necesario que pase ali, porque xa se lle pode dar o visto de prazo, está todo perfecto, ou xa se pode dicir, mira, falta vos isto, de tal maneira que non teñan que acumularse expedientes moi diferentes, de tal maneira que poida haber pois xa unha primeira persoa que os vaya mirando na oficina de información, un apoio na oficina de información de alguén especializado. Esa sería unha solución, porque senón, simplemente con isto está ben, é algo, xa digo, de que nos felicitamos e que agradecemos, e creo que vai agradecer a poboación de Santiago, mas necesitamos dar un paso máis, facer unha reestruturación máis grande. Paco. Claro, que o problema evidentemente non é as modificacións orzamentarias que se teñan que facer. Eu volvo a preguntar unha vez máis, onde está o novo RPT? Canto diñeiro do capítulo 1 de persoal laboral quedou sen executar do orzamento 16? Canto no orzamento 17?
canto no orzamento de 18. E, polo tanto, por que non se fixo nese momento? Segundo, non tive ninguna resposta con respecto aos tempos e o número de expedientes, canto se espera para, dende unha solicitude, pois que se abra o expediente. Mire, eu teño aquí unha solicitude de liñas e de rasantes, vale? Que entrou por rexistro o 5 de febreiro de 2019 e hoxe pola mañá non estaba aberto o expediente. Non digo concedida ou non a licencia, non estaba aberto o expediente. Este é o problema do que estamos falando verdadeiramente. Este é o problema das axendas pechadas, que decía exactamente o mesmo problema dos Sergas, pero co tema de licencias aquí, e non é un problema, dende logo, de modificacións orzamentarias. Insisto, o noso voto vai ser favorable. Agustín. Brevemente, señora Rozas, podrían, e de feito incumpliron vostedes un acordo plenario de outubro de 2017, pero, bueno, esa é a súa forma habitual de proceder, eso non é unha novidade, pero escoitando a vostede dá a sensación de que, bueno, tivo coñecemento duns acontecimientos novos e tomou cartas no asunto, pero é que o retraso das licencias, os problemas do servizo de urbanismo deste concello ni son novos, ni son novidade, ni son cuestións que non se coñeceran. Existe un clamor ao respecto desa cuestión e vostedes estiveron mirando cara a outro lado e, claro, agora utilizan o orzamento prorrogado, pero algunhas e moitas das decisións que están adoptando agora poderían ser adoptadas fai moitísimo tempo, por lo tanto, obviamente, o noso voto tamén vai ser a favor. Voy a contestar algo, Agustín Hernández. A diferencia do seu goberno, este goberno non deixou ningunha petición de persoal sin cubrir que cumplira ca normativa que o seu goberno no Estado mandou e implementou en todas as administracións locais. Unha normativa moi, como todos sabemos, moi pouco facilitadora e moi desmanteladora das administracións públicas. Non é unha excusa. De verdade, vostedes me están a decir que ter un orzamento prorrogado é unha excusa para decir que hai dificultades de contratación de persoal. Quéreme decir que ter un orzamento de 2 millóns de euros menos no capítulo de persoal e ao mesmo tempo asumindo unha subida salarial de máis de 700.000 euros, unhas sentencias varias da súa xestión de persoal de centos e centos de miles de euros, ou a cotización a maiores da policía local que é medio millón de euros, estou poñendo como excusa? Pois é a realidade, hai 2 millóns de euros menos no orzamento de persoal, e se o hai é por unha decisión que non tomou este goberno, que fixo unha proposta de orzamentos para 2019 onde contemplaba todo iso e onde facilitaba a xestión do Concello, para non vernos na situación dun estado de execución de febreiro de 2019 no capítulo de persoal de 743,63 euros. Febreiro de 2019. Como vamos a contratar persoal, señores? Pois hai que montar modificativos, hai que buscar de onde non hai que sacar dun orzamento de 92 millóns de euros, 20 millóns de euros menos do que tiñamos de proposta do 2019, pois non é doado, ten a súa tramitación, e vostedes o sabían cando votaron en contra do orzamento, porque o fixeron a propósito para que nos atopáramos nesta situación. O fixeron conscientemente. Entón, a mí o que me parece que ter bastante cara dura de vir aquí agora a un pleno e dicir, teñen un problema para contratar persoal, teñen un problema de orzamento, non me poñan de excusa orzamento prorrogado. Claro que yo poño de excusa, teño 2 millóns de euros menos, 2 millóns de euros menos. Non se pode contratar o mesmo con 2 millóns de euros menos. Quen subiu o salario do persoal do Concello? Porque se fora pola súa intención de votar en contra dos orzamentos, non teríamos subida de actualización salarial de máis de 700.000 euros dos traballadores deste Concello. Non a teríamos, señores, non a teríamos porque vostedes votaron en contra. Entonces, non me digan que é unha excusa, porque é unha realidade que leva que en marzo de 2019, en 2 meses e medio de ano, o Departamento da Oficina Orzamentaria realizase 22 expedientes modificativos de crédito. 22 expedientes modificativos de crédito para intentar solventar os problemas no que as súas decisións irresponsables nos meteron. Nós tamén vamos a votar a favor, porque todas as cuestións que aquí están comentadas na proposta de resolución dende un punto de vista de persoal pois están feitas, e as outras cuestións que se comentaron que non veñen na proposta, que finalmente é cubrir unha baixa de praza de arquitecta, pois entendo que non ten lugar dar o debate neste momento. Moitas gracias. Entendemos aprobado por unanimidade, señor secretario.
Pasaríamos tamén a dación de contas, punto 8 do informe anual de queixas e suxestións correspondentes ao 2018 e das resolucións da alcaldía, das concellerías delegadas e acordos da Xunta de Goberno Local no punto 9. E como punto a maiores, aprobado por vía de urxencia o inicio deste pleno, tocaría debatir o modificativo de crédito que con anterioridade pois acordamos debatir por vía de urxencia. María Rozas, a túa cara. Vale, boa tarde de novo. De forma breve, traemos ao pleno un expediente modificativo do orzamento, un máis, para habilitar crédito, primeiro para xuros de sentencias, desas sentencias que van chegando ao Concello, que moitas delas pois veñen algunhas da década 90, outras do ano 2006, bueno, diferentes sentencias judiciais. Habilitamos unha partida de 75.000 euros para pago deses xuros de sentencias. Estes 75.000 euros salen dun aforro da partida de xuros bancarios que xa na proposta de orzamentos do 2019 no estado da débeda bancaria pois disminuía en comparación co ano anterior. Tamén neste propio expediente pois traemos dúas modificacións do orzamento a maiores, unha delas de 47.000 euros para pagar a primeira parte da factura de redacción de proxecto de Clara Campoamor. Trátase de algo que tiña orzamento no orzamento do 2018, pero finalmente a factura foi presentada polo proveedor no ano 2019, que non contamos con orzamento, como ben saben. Entonces, pois traemos esta proposta de modificación de 47.000 euros e outra proposta de habilitar 87.000 euros para a obra de Castrondouro. Se trata do 20% da anualidade do 2019, 20% que asume o Concello nunha obra, como saben, financiada pola EDUSI, e 20% que no orzamento prorrogado, pois que tampouco conta con crédito, non? Ambas dúas propostas de Clara Campoamor e Castrondouro, o financiamento sale dunha baixa, como explica o expediente, dunha baixa no ano 2018 dun contrato de informática, do Departamento de Informática da Administración Electrónica, que tivo unha baixa no ano 2018, a contía prorrogada era que se estimaba naquel momento, entonces aí existe un aforro económico para destinar a estas cuestións que no orzamento prorrogado están deficitarias. Máis nada. Gracias. Rubén. Sí, moi brevemente, señor alcalde, simplemente para decir que tal e como anunciamos no transcurso do debate da proposta orzamentaria para 2019, que non contou co apoio do Bloque Nacionalista Galego, pois xa anunciamos daquela que votaríamos favorablemente a todos aqueles modificativos de crédito que tivesen unha xustificación e que permitisen pois non empantanar algunhas actuacións que nos entendéramos pois que eran importantes e urgentes para a cidade. Neste caso creo que están perfectamente xustificadas, tanto que ten que ver pois cos xuros de correspondentes pois con sentencias judiciais, como por outra parte algunhas das actuacións que actualmente están en marcha ou en fase iniciática na cidade e por lo tanto pois o noso voto será favorable. Gracias, Rubén. Paco. Gracias, señor alcalde. Pois son tres modificacións diferentes, nos entendemos que deben votarse diferenciadas, pois son tres modificacións diferentes. Con respecto á modificación nas partidas dos xuros, é dicir, ter por unha banda os xuros que non se teñen que pagar, dado que por non execución dos orzamentos pois se tivo por lei que facer unha amortización anticipada dos créditos, aproveitar eses xuros para o pago, neste caso, dun xuros por sentencias judiciais, nos non llevaríamos ningún problema se non fora porque o que di o informe de intervención é que queda acreditado no expediente que o que acontece é que o tanto é unha cantidade a tanto alzada e, polo tanto, como indica moi ben a intervención, ten que ser os créditos teñen que estar determinados. Este non o está. Polo tanto, nos, mentres se dé esta situación, nos non imos a votar a favor desta modificación. No que fai referencia ao proxecto de Clara Campoamor,
Pois, primeiro atopámonos que isto tiña que estar financiado, no seu caso, polo Fondo Europeo, polo EDUSI, pero que hai un informe do economista responsable no que di que non autoriza que se poda financiar ese proxecto con cargo de EDUSI. De feito, di que a operación non é admisible para o seu financiamento polo Fondo Europeo, polo tanto hai que buscar fondos propios. Pero o problema é que con respecto a estes fondos propios atopámonos que a intervención plantexa di que o proceso que é un proxecto que se tiña que ter realizado en 3 meses non se realizou nos 3 meses, ao final dos 48.000 euros soamente se executaron 16.000, que ademais non se facturaron no 18, senón que se presenta a factura tardíamente no 19. A intervención di que neste caso sería nulo de pleno dereito e ademais o que plantexa é un reparo suspensivo que hai que levantar. O ten que levantar o pleno. No, sinceramente, tampouco vemos aquí un recoñecemento extrajudicial. Teño aquí. Esta intervención non dispón de outra alternativa que formular a súa disconformidade con estes gastos mediante a presente nota de reparo de forma previa a adopción do acordo do gasto correspondente. Se a unidade xestora estivese en desacordo coa discrepancia exposta, podrá plantexar ante esta intervención o seu criterio. Eso en caso de que se mantivera a discrepancia, a unidade xestora elevará a proposta de levantamento de nota de reparo ao pleno da corporación. Eu non vexo onde está o levantamento do reparo. Por lo tanto, nos, neste caso, tampouco imos ser quen de levantar o reparo. Con respecto ao expediente, a modificación das obras en Castrondouro, pois o certo é que aí sí que non atopamos ninguna discrepancia por parte da intervención. Lamentamos que dos expedientes o que se descapitalice se un investimento do equipamento informático, nos sentemos que é unha necesidade para a modernización da administración, pero bueno, nos nese caso sí que imos votar a favor da modificación orzamentaria que cubra, porque, insisto, non atopamos ningún criterio diferencial por parte da intervención e, polo tanto, aí sí que votaríamos a favor desa modificación orzamentaria. Manuel. Sí, nos, como este é un asunto de administración ordinaria, émonos a abster. É que non sei. A ver, vou intentar explicar o expediente porque creo que o Partido Socialista pois ten certas dúbidas que é unha mágoa que unha vez máis non nos trasladarán na Comisión de Facenda que onte realizamos, non? Porque é o lugar onde aclarar estas cuestións e dúbidas técnicas, non? Primeiro, o importe dos xuros é un importe estimativo dos xuros que podemos ter durante o ano 2019 para non estar devengando xuros e incrementándose xuros e eses coste á administración local, ás arcas municipais cada mes, traendo un expediente modificativo de crédito, non? É un importe estimativo de todo o ano 2019 que nos permite ir pagando en canto chegue a sentencia, en canto chegue o requirimento dos xuros e que non teñamos que incrementar e de 75.000 euros pasar a 150 ou a 300 porque teñamos que traer un novo modificativo de crédito a este pleno, non? E que teña que entrar en vigor, que todos sabemos que ademais hai un período de exposición ao público que entra en vigor. En relación a Clara Campoamor, a redacción de proxecto non se incluiu no seu momento na EDUSI. De feito, a obra de Clara Campoamor non estaba prevista, como vostedes saben, inicialmente na EDUSI. Foi unha proposta de modificación que fixemos a finais do ano pasado, cando xa estaba esa redacción de proxecto adxudicada, con fondos que había no orzamento do 2018 e con fondos que se preveían tamén no orzamento do 2019. É verdade que sea pesada, pero que, insisto, non estaríamos neste problema se tiráramos a proposta de orzamento de 2019. Que di o interventor? O interventor di que esa factura entrou e que non había crédito. E se non había crédito é porque non había orzamento, e nos orzamentos prorrogados pois non se contempla unha prórroga, como vostedes saben, dos investimentos, non? Entonces, ao non haber crédito, ten que vir aquí a pleno ese recoñecemento extrajudicial ata que se habilite o crédito. Por outro lado, non lle gusta o voceiro do Partido Socialista de onde sacamos os cartos da baixa da aplicación de informática. E de onde sacamos, señor Paco Reyes? Porque teño un orzamento de 20 millóns de euros menos, como dixemos no debate anterior. Que me propón? Se non o podo sacar nin das baixas que hai dos contratos que se adxudican. Poucas ideas se me ocurren xa, pero estou disposta a que vostede me ilumine.
Pasamos a votación, nos entendemos que o expediente é un expediente único e vais a someter a votación así, señor secretario, que cada quen vote en conciencia. Bien, votos a favor deste punto da Consellería Delegada de Economía e Facenda e Administración de aprobación do expediente de crédito extraordinario 2019 CREX 03 de importe 123.569,40 euros e de suplemento de crédito número 2019 suple 01 de importe 87.100 euros. Votos a favor. Compostela Berta, BNG. Votos en contra. Ningún. Abstencións. Grupo Popular, PSOE. Quedaría aprobado. Ben. Pasaríamos ahora aos rogos correspondentes e presentados para este pleno. O primeiro do Partido Socialista, para que se leven a cabo actuacións de mellora das instalacións deportivas do campo de fútbol Verónica Boquete. Gonzalo. Sí, boa tarde a todos e a todas. O campo de fútbol Vero Boquete San Lázaro é unha das instalacións deportivas máis enlleiras da nosa cidade. Precisamente, pois hai ben pouco, era noticia polo nomeamento de ditas instalacións co nome desta xogadora internacional local. As necesidades do campo de fútbol municipal son moitas, pero existen determinadas actuacións menores que este grupo municipal entende que se poderían levar a cabo e atender sen ter que facer un esforzo orzamentario elevado. Por exemplo, os bancos dos xogadores, como se pode ver na imaxe que remetimos, aínda mostran a publicidade e a rotulación corporativa dende hai moitos anos, o que dá unha mala imaxe do propio Concello. É por iso que o Grupo Municipal Socialista presenta este pleno da corporación o seguinte rogo: que o Concello leva a cabo actuacións de mellora das instalacións deportivas do campo de fútbol Vero Boquete de San Lázaro, actualizando a cartelería, nomeadamente a corporativa do Concello de Santiago. Gracias, Gonzalo. Noa. Que sí, que xa está encargada. Ben. Pasaríamos ao seguinte rogo, que tamén do Partido Socialista, para que a través de TUSA se incorpore unha parada na residencia terceira das Hermanitas de San Marcos. A Correlles. Gracias, señor alcalde. O pasado día 22 de febreiro, o Ilustre Colexio de Abogados de Santiago de Compostela celebrou a festividade de San Raimundo de Peñafort, patrón dos xuristas. No acto solemne celebrado no Salón Nobre do Colexio de Fonseca, fixose entrega a residencia de terceira idade das Hermanitas da Caridade de San Marcos do 10º Premio de Dereitos Humanos polo seu labor constante e desinteresada para mellorar a vida das persoas maiores. Neste acto tiveron representación os 4 grupos municipais que integran a Corporación de Santiago de Compostela, Compostela Berta, Partido Popular, PSDG, PSOE e BNG, que aplaudiron e felicitaron as Hermanitas da Caridade de San Marcos polo merecido galardón. É coñecido na antiga reivindicación das Hermanitas para facilitar a autonomía das e dos maiores para baixar a cidade e regresar á residencia, así como facilitar o seu acceso á mesma para os seus familiares que visitan a residencia e os voluntarios que colaboran con esta obra social. Que os autobuses da liña 6, o estilo San Marcos, se desvíe da entrada de San Marcos para realizar unha parada na residencia da terceira idade, senón para a totalidade dos servizos polo menos algunhas horas ao día. É por iso polo que o Grupo Municipal Socialista presenta ao Pleno da Corporación o seguinte rogo: que o Concello de Santiago, a través da empresa municipal TUSA, incorpore unha parada na residencia de terceira idade das Hermanitas de San Marcos para a liña de autobuses urbanos número 6, tanto ida como a volta, para facilitar a realización da obra social que levan a cabo e garantir a seguridade viaria para os e as maiores residentes, os seus familiares, os voluntarios, usuarios todos eles do Servizo de Transporte Público Urbano da mencionada liña. Gracias. Moitas gracias, Jorge. Na actualidade xa fai ese desvío a Aspas ou Asilo, tanto desde os Tilos como desde San Marcos, en 4 frecuencias. O que haberá que estudiar é se é necesario reforzalas, entendo polos horarios que ten, que posiblemente se xa necesario estudiar, o reforzo sobre todo no horario de tarde para permitir as visitas. Na actualidade está máis pensado a primeira hora da mañán, tarde, 4:30, 6:30 e tamén ás 9, pero estudiaremos se é posible reforzalo para que realmente dé mellor servicio. O seguinte rogo é do BNG, solicita unha campaña informativa promocional do servicio de bonotaxi para persoas con dificultades de mobilidade, Goretti.
Ben, pois do que se trataba aquí despois de escoitarmos a Manuel Pallas Muiño nas reivindicacións dese sector, pois é da necesidade de facer pois unha campaña divulgativa para un servizo que existe, mas que hai moitísimas persoas que non o saben, que non o coñecen e ao final acaban non utilizando un recurso que existe, pois esa posibilidade de ter pois esas axudas de carácter individual destinado a persoas que teñen dificultade de mobilidades, tendo pois unha serie de requisitos, non? Estar empadroado con un ano de antigüidade, ter o recoñecemento legal dunha discapacidade que afecte gravemente a mobilidade, non ter vehículo propio adaptado, non ser beneficiario do transporte adaptado 065 da Xunta ou de outra axuda. Así que, en xeral, hai unha serie de cuestións que realmente o conxunto da poboación podería estar polo menos de ter a posibilidade de coñecelo para poder facer uso del. Entendemos que non se fai, para alén de outras reivindicacións que aquí foron expostas e sobre as que hai que tomar nota, creo eu, para mellorar. Pero en xeral o que solicitamos neste caso con este rogo é que haxa unha campaña informativa, divulgativa, promocional deste servizo para todas as persoas con dificultade de mobilidade, porque entendemos que iso é o que pode garantir a súa autonomía e que poidan desenvolverse con todas as capacidades por todo o conxunto do territorio do Concello. Gracias, Leti. Concha. Bueno, moi boa tarde, alcalde, compañeiras e compañeiros Goretti. Fixenche entrega do díptico que distribuímos o ano pasado entre todos os centros cívicos, tamén especificamente acompañado de charla en 10 centros cívicos do rural. Enviámolo directamente a asociacións veciñais e asociacións e entidades sociosanitarias que traballan con persoas con diversidade funcional ou persoas maiores, e tamén enviamos unha carta personalizada a cada un e cada unha dos usuarios e usuarias do servicio de axuda no fogar. Bueno, por suposto, ofrece esa información en todos os puntos de atención social da cidade de Santiago, e todas as unidades de traballo social ofrecen a información desta convocatoria de axudas de bono taxi. Fixemos unha rolda de prensa. Sempre é interesante ampliar, obviamente, a difusión desta convocatoria de axudas. Era o segundo ano que se facía. O primeiro ano fomos tarde, o 30 de setembro. O ano pasado, en 2018, fomos o 22 de xuño. E este ano, pois xa temos a convocatoria informada polo Departamento de Servicios Sociais e polo Departamento de Intervención. Esperamos que vaya, pois, nas vindeiras semanas á Xunta de Goberno, o sea, antes. Logo, respecto das cuestións técnicas que planteou aquí Manuel Pallas, hombre, do noso interés sería, xa o dixemos o ano pasado, poder facilitalo a través dunha tarxeta prepago, pero implica outros departamentos e outros procedementos que están vinculados á administración electrónica e que de momento non están disponibles no Concello. O mismo que sobre as formas de xustificación e factura dos gastos realizados, non vai de acordo ás posibilidades e ás fórmulas técnicas que ten este Concello, non? Pero estimaremos as consideracións aquí feitas. Gracias, Concha. O seguinte rogo do Partido Popular para a mellora da beirarrúas no núcleo da Barciela. Maite. Claro. Bueno, no lugar de Sigüeiro, no límite municipal, co veciño Concello de Oroso, ven reclamando dende fai anos unha maior atención por parte do Goberno municipal nunha procura dunha equiparación e un equilibrio de servicios e de equipamentos co núcleo urbano veciño. Unha das demandas insatisfeitas e que cada ano vaise un pouco empeorando é a situación ao estado das beirarrúas que flanquean a estrada Nacional 550 Santiago-Coruña, que é a principal vía de comunicación que atravesa o lugar e que ademais ten, como xa sabemos, unha elevada intensidade de tráfico. O tramo máis empregado, que o que facemos que recollemos no rogo, é o que discurre xusto entre o cruce coa estrada que vai a la Bacolla e a ponte que atravesa o río Tambre. Son 500 metros, as deficiencias son moi numerosas. Por lo tanto, dende o Grupo Municipal do Partido Popular facemos o seguinte rogo, que por parte do correspondente órgano de goberno municipal se proceda a encargar un proxecto para a mellora das beirarrúas e a seguridade viaria no lugar de Sigüeiro, en estas marxes sinaladas.
para proceder á súa execución, solicitando tamén por suposto a colaboración de outras institucións públicas, nomeadamente o Ministerio do Fomento, que é o titular da citada Estrada Nacional. E, bueno, para rematar, como creo que vai ser o meu último rogo neste pleno, pois nada, só despedirme de todos vos. Rafa, porfa, acórdate de la Barciela. Gracias. Gracias, Maita. Rafa. Bueno, moi boa tarde a todos, compañeiros e compañeiras de corporación. Coincido co rogo que acaba de plantear Maite. Xa se lle planteou neste caso por terceira ocasión ao Ministerio de Fomento, titularidade da vía, pois que se fixera cargo desa situación, porque entendemos que estamos de acordo. Con respecto ao que depende do Concello de Santiago, o vial que enlaza justo na entrada de Barciela, que é o acceso á iglesia, xa por fin conseguimos ter o permiso de patrimonio para a súa execución. Está consignado con fondos da Diputación da Coruña no plan complementario do ano pasado. Ten un orzamento, a hora de memoria non me sae, pero en torno a 150.000 euros, e vamos a mellorar os accesos dende a carretera general hasta a entrada da iglesia, onde se vai a sustituir o triple riego actual por unha única plataforma de formigón que vai ser de uso compartido entre persoas e coches, dado que os estreitamentos son moi complicados. Ese é un proxecto que ten que licitar e esperamos que se poida facer en verano, aunque os puntos de luz, Maite, farémolos antes de maio e antes de que nos abandones, e desexoche moita sorte. A seguinte rogo é tamén do Partido Popular para a reparación da ponte sobre o trazado da vía férrea no lugar de Castro, parroquia de Busto. Pepa. Moitas gracias, alcalde. Boas tardes, compañeiras e compañeiros. Este grupo municipal vense na obriga de reclamar de novo neste pleno a reparación do ponte sobre a antigua vía férrea Coruña-Santiago no lugar de Castro, na parroquia de Busto, que desde hai varios anos atopa cun dos seus muros de protección derrubado, o que supón un perigo para o tránsito viario. A espera da súa rehabilitación, o muro de protección continúa a deteriorarse, tal e como acreditamos nos documentos gráficos que se asuntan, producíndose novos derrubos das pezas fragmentadas nos últimos meses coa proliferación de silvas e sen que o Goberno teña tomado conciencia do perigo que supón o marcado desnivel existente entre a pista ata a antigua plataforma ferroviaria. O feito de ter que reiterar esta solicitude significa para min un exemplo do desinterese e desprezo do Goberno de Compostela Berta polo cumprimento dos acordos plenarios. Neste propio grupo foron aprobadas iniciativas deste grupo, foron aprobadas por unanimidade, posto que a reparación desta ponte era unha das prioridades que se sinalaban para acometer con carácter urxente na moción que foi presentada por noso grupo en xullo de 2017. Foi reiterada esa necesidade aprobada por unanimidade deste pleno en marzo de 2018. Por todo o anterior, este grupo formula o seguinte rogo, casi que súplica, que por parte do correspondente órgano de goberno municipal se adopten con maior urxencia as medidas necesarias para a reparación do muro derrubado da ponte sobre o trazado da vía férrea en Castro, na parroquia de Busto, conforme os acordos adoptados por unanimidade no seno desta corporación desde julio de 2017. Moitas gracias. Rafa. Moi boa tarde de novo. Neste caso non se trata de que non quixera facerme cargo do rogo que planteou o Partido Popular, entre outras cousas porque este goberno fixo un esforzo na parroquia de Busto sin precedentes neste concello. Era unha parroquia que estaba completamente intransitable cando chegamos no ano 2015 e hoxe en día pois conta con os accesos moi dignos, unha mellora estrutural do alumbrado e unha mellora de todos os interiores dos núcleos, non? Prácticamente fíxose o 80% da parroquia con respecto ao que tiña que ver coa súa rede viaria,
creemos que dá justo ver como está quedando a parroquia. Con respecto a esta ponte en concreto, pasa por encima da vía do tren. Cando xa se presentou por primeira vez, fixemos unha solicitude a DIF, dado que son eles os que nos teñen que marcar que se podemos facer ali ou non. Se a cousa se complica e empeza a xenerar un peligro para a seguridade viaria, pois plantearemos co vixiante ou con quen sexa poder facer ou intentar facer algunha actuación que poida mellorar un pouquiño, que poida minimizar calquera cousa que poida pasar nese tramo, pero non foi neste caso por falta de vontade, senón porque temos un silencio por parte de Adif con respecto ao que nos deixan ou non nos deixan facer nese tramo, máis nada. E o último rogo é do Partido Popular para a cesión dun local con destino ao Club Colombófilo a las Compostelanas. Grazas, boa tarde a todos. En Santiago temos un club colombófilo que, ten como finalidade criar e entrenar pompas mensaseiras de carreiras. Este clube non conta cun local propio, co cal, esta circunstancia foille contada a concelleira responsable da área de deportes, en que ata agora tiveran unha resposta ao respecto. Entón, por iso, levamos a este pleno este rogo para que por parte do correspondente órgano de goberno municipal se tome en consideración a solicitude de cesión dun local municipal, preferentemente nas instalacións do Estadio de San Lázaro, para albergar as actividades do Club Colombófilo a las Compostelanas. Gracias. No. Sí. Nada, estudiarémoslo. Que dixeches? Estudiarémoslo, moi ben. Estás parca. Estudiarémoslo. Vale, moi ben. Non hai que perder a esperanza, que é moi amiga das pombas. Entón... Pasamos ás preguntas de resposta oral. A pregunta primeira do BNG sobre o malestar polo acontecido cos prazos e procedimento de tramitación de axudas do apoio, proceso de actividades culturais. Goretti. Ben, pois como ben di o título, do que se trata un pouco de coñecer e de ver se é consciente de que houbo un certo malestar por como foron concedidas ou con pouco tempo que houbo para xustificar os gastos das axudas xustamente que realiza, que dá, que nos parece ben o procedimento a Concellería de Acción Cultural, pero claro, cunha convocatoria publicada o 4 de maio, unha resolución a finais de novembro, xa sabemos que ás veces estas cuestións levan o seu tempo, pero ao final a xustificación dos gastos de actividade antes do 31 de decembro fixeron que houbera varias asociacións que nos comentaron que tiveron problemas importantes para levar, e mesmo a súa decisión de renunciar, que non sabemos se ao final en todos os casos se produciu ou non, pero había varias que estaban realmente preocupadas por este tema. Entón era saber cantas axudas renunciaron á axuda, cales foron as causas e se é consciente da necesidade de, en todo caso, se non se dá resolto antes, ampliar o prazo de xustificación. Branca. Bueno, primeiro o tema da cantidade. As entidades que renunciaron foron 8 e os motivos escoítase fatal, non? Algo así. Non, escoítase aí con... Dúas delas foi por imposibilidade temporal de realizar as actividades. Dúas por non poderen xustificar o gasto do importe orzamentado. Unha pola imposibilidade temporal de execución e de xustificación do importe orzamentado. Outra pola perda de documentación xustificativa, unha por decisión da xunta directiva e outra por ter pagado o importe total do orzamento antes de fin de ano. Comentarvos que somos totalmente conscientes, efectivamente, porque o primeiro que fan é trasladárnoslo nas reunións que mantivemos co sector cultural antes de lanzar as bases. Foron unhas bases que lanzamos o 20 de abril, concederonse o 23 de novembro, tivemos un encontro posterior para orientar o proceso de xustificacións.
Consideramos que o lanzamento destas axudas é moi ambicioso, que precisa axustes, pero máis que o proceso temporal, o que avaliamos dende o departamento é que o índice de cofinanciamento que teñen estas axudas, sobre todo as axudas das asociacións, non tanto a de empresas, polo que me estás preguntando, non, Goretti, pola de entidades sin ánimo de lucro, non é suficiente, non é tanto o tempo, é que eles, con un 60%, por exemplo, de cofinanciamento, custalles algunhas das entidades chegar a levar adiante as actividades. Estamos falando dunha convocatoria plurianual e das entidades que tiveron problemas no 2018, porque hai moitas outras entidades que decidiron facer as súas actividades durante este ano e ainda están en prazo. Entón, penso que estas axudas realmente empezarán a funcionar ben con 2, 3 convocatorias, como son sempre as convocatorias deste proceso, que a xente xa se adapta, xa sabe que van a sair nun determinado momento do ano, que son plurianuais, que teñen un índice de cofinanciamento que nos interesa. Entón, penso que o lanzamento deste proceso pois ten que asumir estas exigencias das que somos totalmente conscientes. E despois, sabedes como traballa o Departamento de Cultura e Festas, con 2 traballadores para sacar todo o traballo das festas da cidade adiante, unha parte moi importante da programación, da cultura. Facemos un gran esforzo, bueno, como outros moitos departamentos, xa se falou desto aquí, pero sí que somos conscientes e intentaremos mellorarlo en próximas convocatorias. Queres engadir algo, Goretti? O seguinte pregunta do PP sobre a conexión á rede de saneamento en Roxos. Claudio. Tal y como señalábamos, buenas tardes a todos. Tal y como señalábamos en el texto de nuestro ruego, en diciembre del 2018 dábamos traslado de una petición vecinal en la que se demandaba la urgente ejecución de las obras de conexión con la red de abastecimiento de varias edificaciones situadas en el margen de la estrada C543 Santiago Noia, aprovechando las obras que la Xunta de Galicia estaba a ultimar para construir el segundo tramo de la senda peonil entre a glorieta de Silvouta e Roxos. Daquela, o concelleiro encargado das obras no rural señalou que xa se estaban a realizar os primeiros traballos e que a volta do Nadal no mes de xaneiro se lle daría cumprimento á demanda. Recentemente, os mesmos veciños que nos tiñan trasladado a súa demanda volveron a interesarse por ela, posto que mentras a Xunta ten moi adiantadas as obras, especialmente nas inmediacións da glorieta de acceso ao Colexio Juniors, coa correspondente canalización das augas de drenaxe e a colocación de tubaxes destinadas aos servicios de electricidade e telefonía, a veciñanza continuaba esperando que os servicios municipais executaran a conexión co saneamento de augas residuais. Por lo que hemos podido saber, a raíz del registro de nuestra iniciativa, parece que se comenzó a ver actividad en relación con la instalación del saneamiento. Por lo tanto, para coñecer a actuación concreta do Concello nestes 3 últimos meses, nos que entendemos que non se cumpriu cas expectativas anunciadas e confiando en que non haxa que levantar nada da obra feita pola Xunta para incluir o necesario servicio de saneamento, formulamos a nosa pregunta: ¿cuál es el motivo por el que, tal y como se comprometió, no se procedió a realizar la conexión a la red de saneamiento de las edificaciones situadas en la senda, al lado de la senda peonil que la Xunta construyó entre la glorieta de Silvouta y Rojos, y cuáles son las previsiones del gobierno local para hacer efectiva la citada conexión? Bueno, moi boa tarde de novo. Tal e como comentei naquela moción, estábase pendente de poder meter un topo que obligaba a cruzar un topo é un que necesita
que necesitamos para colocar, e había que cruzar a estrada que é de titularidade. Se pediu o permiso, que nos chegou hai uns días, por eso eu pensei que fora cousa de Villarejo de quererme colocar aquí, porque foi chegarnos o permiso e meter vos esto e empezar coas obras. Por eso eu creo que foi, bueno, vouche a creer, bueno, en todo caso solo foi eso, a parte que podía preocupar, que eran aquelas obras que podrían afectar a parte do que están executando a Xunta a través da senda, xa foron feitas previamente, que é dicir, non interferimos, ou non, a parte que nos facía simultanear coa parte da senda xa está feita por parte de Viacua, e agora empezaron coa instalación do topo, e esperamos que nuns días poidamos terlle xa un enganche a cada vivenda diante da súa casa. Mais nada. Algo que engadir, Claudio? A seguinte pregunta, penúltima, é do Partido Popular sobre a activación do sistema de videograbación nas cámaras de seguridade da Policía Local. Señor Brunet. Buenas tardes, gracias, alcalde. Nada, muy brevemente, hace 5 meses a instancias de la Policía Local se contrató un sistema de grabación para las cámaras de la policía, y simplemente queríamos saber si ese sistema de grabación ya se había activado y si se había activado en todas las cámaras o solamente en algunas. Nada más, gracias. Xan. Ben, o vindeiro venres 29 farase a primeira proba de funcionamento do sistema, despois de reaxustar as cámaras, reconfiguralas, facer os preposicionamentos que darán configuradas conforme a lei, é dicir, con grabación dun máximo dun mes e acceso restringido. Tamén hai que renovar a sinalética, xa que o único que se indica no casco histórico é zona videovigilada, non indica nada de gravar. E logo temos tamén para levar a Xunta de Goberno a alta do tratamento da videovigilancia da Policía Local, tal como exixe a Lei Orgánica de Protección de Datos. O acceso será acotado a investigacións ou órdenes judiciais e sempre cun rexistro automático do acceso a consulta. A seguinte pregunta e última é do Partido Popular sobre a situación das traballadoras do Centro Sociocultural do Ensanche que foron declaradas por sentenza en cesión ilegal ao Concello e as previsións ao respecto. Entón. Grazas, boa tarde. No 2016, a finais de 2016, a petición da Consellería de Facenda realizouse unha auditoría sobre se nos centros socioculturais había traballadores realizando tarefas que pudesen derivar nunha cesión ilegal de traballadores. O informe sinala que efectivamente había 3 traballadoras nesa situación. En maio de 2017, estas 3 traballadoras presentaron sendas demandas de cesión ilegal ante o xulgado. En xuño de 2017 rematou o prazo de presentación de ofertas á licitación pública do Servizo de Dinamización nos Centros Socioculturais. En 2018, a oferta da empresa gañadora deste proceso de licitación, Ferrovial, propoñía o despedimento precisamente destas 3 traballadoras. O Concello aprobou esta oferta e Ferrovial, ao asumir o servizo, despide as 3 persoas en cuestión. Estas 3 traballadoras presentan demandas de despido ante o xulgado, outra vez porque teñen carácter prioritario sobre os despidos de cesión ilegal. Tras unha primeira suspensión dos xuizos porque o Concello non achegou a documentación en tempo e forma, estes xuizos tiveron lugar en novembro de 2018. A nosa pregunta é sinxela. Por unha banda, a situación das 3 traballadoras e a actuación do Concello con respecto a elas, e por outra banda, a actuación do Concello con respecto á empresa Ferrovial, precisamente a raíz deste caso. Concha. Bueno, boa tarde de novo. Como vostede ben sabe, a relación laboral destas persoas que agora teñen sentencia favorable por cesión ilegal de traballadores coas empresas prestadoras do Servicio de Dinamización de Centros inicias en 2001 e 2006, non en 2016. Tanto as sentenzas actuais como ese informe que vostede refire de 2016 indican que estas persoas realizaban tarefas propias de persoal municipal durante anos, desde a súa relación pois co Departamento da Rede de Centros Cívicos. Algúas datas e probas que fundamentan as sentenzas actuais. Pois en 2013, co goberno do Partido Popular, o director de centros, nomeado por vostede, solicita acceso aos programas de xestión municipal para 3 usuarios ou usuarias digitais que corresponden con estas 3 persoas. E así mesmo autorízaselles participar na formación organizada para persoal municipal. Tamén
Tamén en 2013 trasládase de Santa Marta ao Ensanche a unha destas persoas para facer tarefas de auxiliar e soporte pois á rede de centros cívicos. Como sabe a señora Antón, a anterior concesionaria Arastibarca advertiu en 5 ocasións ao goberno do Partido Popular de risco de cesión ilegal de traballadores por esta situación, solicitando reorganizar o servizo sin que se fixera nada. Dúas desas ocasións e advertencias dirixíronse directamente a vostede, que respostou que prefería esperar a aplicación dun novo contrato. Ata 2016, e pese a esas advertencias previas e a 9 cesións ilegales de traballadores desde 2006 a 2011, ningún goberno fixo nada. Que fixemos nós? Pois en 2015 unha instrucción para evitar cesión ilegal de traballadores de contratas públicas. En 2016 ordeamos esta auditoría en centros cívicos que conclúe respecto da situación destas 3 traballadoras do Ensanche que a solución non é sinxela, porque calquera sospeita pola súa parte podería levalas a interpoñer a correspondente demanda laboral, incluso no suposto de que o novo contrato fose adxudicado a un terceiro. Exactamente o que sucedeu. Fixemos tamén apartar o director da rede de centros cívicos desa área de responsabilidade, vale? E tomar calquera outra decisión non tería mudado a herdanza de máis de 10 anos e as probas das prácticas que se viñan desenvolvendo na rede de centros cívicos e que lle relatei antes, non? Respecto do proceso de licitación e adxudicación, sabe que foi recurrido e que o Tribunal de Administración e Contratación Pública validou os pregos e o procedemento, non? E, obviamente, as decisións calquera que tomáramos sobre a oferta técnica e económica non correspondían á concelleira, corresponderon aos técnicos municipais do Departamento de Contratación e ao técnico municipal que fixo a valoración do informe económico. Bueno, dentro do pasado mes temos 3 sentencias de cesión ilegal de traballadores froito desta situación que relatei e, como noutras ocasións, este goberno terá que executalas, como fixo cas outras cesións ilegais de traballadores en centros cívicos ou en Emolisa. Algo que engadir, María? Sí, a verdade é que eu non lle preguntei por a intrahistoria, preguntei por as actuacións que fixeron a partir das sentenzas do xulgado, que vostede foi o que precisamente non respostou, é dicir, non fixeron nada. Vostedes son conscientes de que enganaron no procedimento de licitación porque afirmaron que non había ningunha causa judicial pendente cando sabían que non era certo. Vostedes permitiron o despedimento desas 3 traballadoras, tal e como decía a oferta, e de 4 máis, uns custes que estaban na conta de explotación da empresa, e na listase obrigatoria de subrogación. Porén, non lle reclamaron nada a Ferrovial, permitindo un incumprimento evidente dos pregos de licitación. Vostedes levan 9 meses mirando cara a outro lado, sen dar ningunha resposta. A historia vaise complicar un pouco máis a partir da súa intervención. Está aclarado, non? De que cumpriremos as sentenzas. Non, pero vou contestar eu no minuto que me queda, porque a historia tamén se lle complicará a vostede, María Antón. O anterior contrato de Arasti, onde se licitou cunha oferta incorrecta de persoal o contrato de centros socioculturais para Arasti, que logo conlevou a que, dende que nos entramos, as facturas estiveran reparadas e a oferta non se axustara ao persoal que se decía que había na licitación, non? Resulta sorprendente que vostede diga eso e que diga que non lle interesa a intrahistoria e que amenace cando herdamos o que herdamos, que foi un absoluto marrón, e na que vostede tamén tivo responsabilidade e mirou para outro lado, e eu o sei. Porque xa sabe, como di o señor Agustín Hernández, que vostede non amenazou a ninguén, pero eu sí, porque coñezo o expediente. Entonces, me resulta sorprendente que vostede faga esa aseveración despois de que levemos 1,5 millón de cesión de ilegais de traballadores pola súa negligente xestión, tamén por mirar para outro lado. Pero pregunta, por riba pregunta. Por riba pregunta. Por riba pregunta. Imos a parar 15 minutos antes das últimas 3